non sei se ten máis méritos vostede para estar aquí que esa persoa para estar ao frente para ser director xeral de Dereitos Animais. Depois falade de demagoxia. Eu creo que esta moción non ten outro nome, porque se non é demagoxia, dígame o que é. Eu non creo que esta moción lle solucione nada aos gandeiros e agricultores. E senón, en vez de traer reprobacións á xente que buscou alá en Madrid, pois traer solucións e propostas. E en vez de reprobar, ao mellor, a estas persoas solo, pois ao mellor tamén tiñamos que reprobar a este compañeiro seu do partido que está aquí en Lugo, non alá en Madrid. Pero digo, eso non o pon, eso non o trae, non interesa, supoño. Entón non falemos de demagoxia. E despois do tema da Ayuso veo a conto porque estamos falando de declaracións reprobables de outros partidos, claro. Para acabar, pois nada, preguntar se ao mellor o de cambiar os produtores do mercado do sábado lle axudou ao sector agrícola ou gandeiro a leválos a unha zona onde eles mesmos din que venden moitísimo menos. E tamén preguntar, ou que se pregunte vostede, onde estaba cando, por exemplo, a Xunta lle recortou a Lalín miles de euros do Plan Marco para a mellora de camiños de acceso ás explotacións. E non vou seguir, de verdade. Eu creo que podemos traer aquí propostas, podemos traer aquí solucións ou posibles solucións para axudar aos nosos gandeiros, para axudar aos nosos agricultores, pero isto non sei de verdade en que vai axudar, na máis que meter o dedo no ollo e confrontación política que non lle axude nin aos gandeiros nin aos agricultores. Moitas gracias. Turno para Compromiso de Cuña. Señor Rafael Cuña ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Se me permiten 30 segundos porque é a miña primeira intervención. Bueno, primeiro, non é un reproche. Como estamos en loito oficial, pensei que íamos comenzar o pleno con un minuto de silencio como están facendo en outros pero... Non digo que o fixemos onte, o que pasa é que tamén a FEN... Chamaron tarde, pero bueno... A FEN nos comunicaron tarde, despois nos chamamos vos a vos tarde, mandamos aquí aos funcionarios da casa, os que estaban aquí, e máis a vos, xa fixemos. Insisto que non é un reproche, vale, de acordo, pero que dende Compromiso acompañamos este loito oficial. En todo caso, cando sexa así, empeza un pleno, eu non teño patente de corso para nada, pedídelo e non houbera habido ningún problema, xa yo digo. En nome de Compromiso, pois o noso afecto, o noso cariño a todas as vítimas desta pandemia do COVID, que estou convencido que compartimos todos os que estamos aquí no pleno. En segundo lugar, dar a benvida a María Iglesias Covas, con ese apelido sinal sen dúbida de competencia, porque coñezo máis membros da súa familia, os que aprecio e valoro tamén. Señor concelleiro, vamos a ver como facemos esta faena, xa que falamos de taurinos. Mire vostede, as declaracións deste director xeral son absolutamente impresentables e asumo totalmente o que vostede di. Si me gusta seguir un pouco na liña da absoluta racionalidade, como ten un home de campo como é Fernando, o noso concelleiro de Compromiso, que expuxo realmente que os problemas importantes para o campo, para o rural, sobre todo de Lalín, son os que son. Aquí moitas veces vimos a facer política para intentar buscar titulares o día seguinte reprobando a xente que nunca lle chegará esa reprobación e que lle dá, con toda a seguridade, exactamente igual. Pero, sen dúbida, os problemas do agro e do rural que vostede tamén coñece son outros en este concello. E cando lle veía con ese micro de pé facendo tantos aspavientos, tiña a sensación de estar no Corral da Morería ali en Madrid, que a veces salía ás 8 da mañán con Antón Lamazares, porque daba a sensación de estar en un tablao flamenco con tanto aspaviento. Eu non vou entrar en un debate ideolóxico esquerda-dereita con vostede, voulle dar un ano máis de formación para despois se quere ter este tipo de debate con nós. Pero tamén lle vou dicir que... Se a Belino lle dá un ano de formación, algún outro membro da corporación que lle dá toda a legislatura. Bueno, pero agora estou falando con Abelino, por iso, cando toque outro membro da corporación, pois falaremos con outro membro da corporación. Eu non son marxista, eu ideolóxicamente son galeguista, non son marxista, pero tamén lle digo que se asumo algún axioma de Carlos Marx, que, como cando decía que cando todo o mundo tivese alimento, roupa e un teito onde cobillarse, pois seguramente aí comenzaría a historia da humanidade. Eso eu sí que o comparto con Carlos Marx. Poucas cousas máis. A min preocúpame, no rural de Lalín, como lle preocupará sen dúbida a vostede, pois, por exemplo, a desaparición
explotacións que estamos tendo, por exemplo, nos últimos 10 anos, ou que non haxa unha sucesión familiar nas explotacións e que por eso teñan que pechar. Vostede ao mellor é o exemplo do contrario. Pero isto é realmente preocupante. O que pasa cos precios do leite? Cantas explotacións tiveron que pechar por culpa de non poder manter polos precios do leite a súa explotación, ou tiveron a que recortar? Auténticos dramas familiares. O que pasou cando Europa agora anuncia que vai recortar tamén os fondos da PAC? O que pasa en un concello como o de Lalín, no que en algunhas zonas levamos décadas e décadas sen solucionar e sen arranxar a cuestión das parcelarias. Eu estou convencido que a vostede, como home do rural, e a gran parte desta corporación, por non decir todo, son os problemas que realmente lle importan. A min, que un señor, seguramente con absoluto descoñecemento no campo, como pode ser este director xeral de Podemos, que diga que é un abuso utilizar o leite de outros animais, mire, eu non perdo un segundo. A mí parecen unhas declaracións patéticas e impropias dun responsable político. Pero que o debate de fondo é outro. E eu creo que, sobre todo os partidos hexemónicos en España, teñen moito que calar ou moito que correxir con respecto ás políticas do campo. Moitísimo, tanto uns como a outros. Os que gobernaron, dende logo, non se pode decir isto de compromiso por Lalín, con toda a seguridade, para a nosa desgraza, aínda que o que nos pretendemos é, entre aspas, un poder moito máis achegado, ou incluso do BNG, se me permiten tamén, non? E creo que tanto o PSOE como o PP, ao millor, cada un na súa época, poderon estar moitísimo máis afortunados en políticas con respecto ao campo. E estou convencido que vostede, cando paga os impostos da súa explotación, en épocas tamén estaría bastante en contra de algunhas medidas, catastrazos, etcétera, etcétera, que se tomaron para asfixiar as familias gandeiras, non? E eu o que lle convino como home de campo é que se poña, e non teño ninguna dúbida a este respecto, do lado dos gandeiros, dos problemas reais dos gandeiros, que obvie tonterías que non se pode calificar de outro xeito, que digan dende Madrid xente que seguramente nunca pisou a lama, e que nos centremos en esta corporación nos problemas que todos compartimos, que ten o agro do rural de Lalín, o rural de Lalín e o concello con vacas máis importante do Estado español. E que para eso estamos en esta corporación, señor concelleiro. Que vostede quera ser máis de dereitas que o Partido Popular, hombre, eu coñezo dende neno o seu teórico líder local, a Xosé Crespo, xa lle digo eu que Xosé Crespo non é máis de dereitas que o Partido Popular. Eu sempre considero máis pragmático en ese sentido. Estou convencido que está bastante afastado de algúns postulados de Cayetana Álvarez de Toledo. Non o vai poder recoñecer. Vostede seguramente está a dereita do Partido Popular. Cayetana Álvarez de Toledo quedará a vostede á esquerda tamén, non o dubido. Pero, insisto, fagamos política para os lalinenses, tomemos medidas para os lalinenses, e eu estou convencido que vostede pode facer aí unha boa labor. Aquí temos máis gandeiros que acaban de demostrar a dar hoxe unha lección de absoluto pragmatismo e racionalidade do que son os problemas do campo, como é o meu compañeiro Fernando, que volvo a felicitar, e fagamos entre todos un mellor rural de Lalín, que para eso estamos para traballar. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, pois para rematar, eu quería decir 3 ou 4 cousas. Solamente decir que a intención fundamental nosa nesta moción é defender o interés do noso concello, da nosa comarca e de Galicia, pero do noso concello do punto de vista agrogandeiro, da nosa comarca, que tamén é especialmente agrogandeira, e da Galicia interior, en definitiva. A reprobación ao director xeral e non tanto ás ministras, que eu aí sí que lle pediría ao noso concelleiro que, despois de escoitar o debate, racionalicemos aquí o acordo final, se é posible, porque eu non quero meter no mesmo saco as ministras, que ainda que non este de acordo con elas por razóns obvias, que non estou, non ten a mesma carga que este impresentable de director xeral. E digo impresentable. Por tanto, eu aí o que faría, se Abelino mo permite, é na proposta de acordo modificala dicindo reprobar ao director xeral de Dereito dos Animais Sergio Antonio, está sin nombre, Sergio Antonio García Torres,
E despois onde poñemos a ministra de Traballo e Economía Social e vicepresidenta cuarta e ministra de Transición Ecolóxica o reto demográfico polo seu trato despectivo cara aos agricultores e gandeiros que o promoven, eu propoñería a seguinte redacción: reprobar, porque ese sí que o queremos reprobar, reprobar ao director xeral de Dereito dos Animais Sergio Antonio García Torres e exixirlle á ministra de Traballo e Economía Social e a vicepresidenta cuarta e ministra de Transición Ecolóxica que reflexionen e rectifiquen o seu parecer sobre os gandeiros. Entón, digamos, exiximos ya ás ministras, se che parece, Abelino, que rectifiquen, que reflexionen e non nos metemos no mesmo saco que este impresentable. Estes elementos fan moito do que vostedes pensan. E aí non ten tanta culpa non ten tanta culpa o Partido Socialista, que a ten porque é o do goberno, pero non ten tanta culpa, como ten o tema ideolóxico. Se alguén quer ideologizar todo é Podemos, absolutamente todo. Cando sale a ministra de Igualdade dicindo que sairemos, como era? Do COVID, que saldremos antifascistas ou algo así. Unhas historias, é dicir, é que é tan impresentable, o que fai Podemos é que o grupo Podemos é como Terminator, é que é un cáncer dunha dimensión estratosférica e o dano que lle pode facer a este país veremos se non é irreversible. Así que eu, se mo permiten, primeiro quero defender a Abelino porque cos fallos e cos acertos que teña é un rapaz novo, ten 21 anos, cree no agro, que é un problema dos que hoxe ten Galicia, cree no agro a pé xuntiñas, e, sobre todo, defendio con uñas e dentes. É claro que lle falta experiencia en algunhas cousas normal. Eu, con 21 anos, pois non sei onde andaba, pero estaba facendo a mili. E, desde logo, poñerme a debatir temas políticos nin siquiera lle chegaría a suela do zapato de hoxe, do Abelino que temos aquí hoxe. Por tanto, señor Vilariño, home, sexa un pouco máis xeneroso. Cando teña o seu bagaxe o señor Abelino, o mellor é ministro de Agricultura. Bueno, eso tamén ten razón. Eso tamén ten razón. En definitiva, gracias, Abelino, por a túa defensa do sector. Eu sei que lle pos moita pasión porque crees nel. A ver, esta moción, dicirlle a Alba, para nós non é anodina e non é anedótica. Mire, eu cando vin esa nota deste director xeral indigneime e dixen, Abelino, algo temos que facer sobre isto. E Abelino traballou e saleu a moción que saleu, e saleu da súa colleita. Pero non é anodina, sabe por qué? Porque o problema non é o que di este decelebrado, non. O problema é que está nun goberno, un señor cobra máis con ministro, directores xerais cobra máis con ministros, que o sepan vostedes. O que máis cobra do Estado é o subsecretario dun ministerio. Despois cobra o secretario do Estado, despois os directores xerais e despois o ministro, nese orden. O cal é realmente paradóxico. Entón, eso é así. O problema é que este señor é prescritor, vai estar nun goberno 4 anos prescribindo cousas e vai estar influindo nun goberno constantemente. E ese é o que é peligroso, porque vai crear unha conciencia. Mire, o leite, xa por desgracia, nós somos o concello con máis vacas de Galicia, e o leite por desgracia está tendo moitos hándicaps. E se deixa de ser rentable, que xa non é moito, pois entón pecharán, non moitas, todas, e a xente dedicarás a outras cousas. O leite para nós é vital, e xa hai moitos prescriptores antileiteiros, uns deles nutricionistas, outros médicos que non son nutricionistas, pero que dicen que o leite que non deberíamos tomar. Despois está todo o tema relacionado ca higienización do leite. E despois está os que non queren tomar leite, e despois están xa os parvos de todo que dicen que tomar leite. E como pode un señor que é capaz de dicir que o leite é maltrato animal? Porque
As vacas non prestan o seu consentimento para ese leite, ou o terneiro, porque o becerro estamos comendo parte del. Un señor que é capaz de decir semejante barbaridade, para min está descatalogado de todo para estar en calquer posto de responsabilidade. E o posto de director xeral no Estado, mire, un director xeral no Estado mándalle bastante máis que a moitos conselleiros. Un director xeral do Estado é infinitamente, influye moitísimo máis, porque é quen lexisla, moito máis, porque despois cando haxa unha lei sobre a agricultura, el desde a súa dirección xeral poñeralle a puntilla. E se non lle pon a puntilla, fará unha apreciación para que a lei salga coxa. E unha lei que ao mellor sale que podría sair boa, ou unha normativa que podría sair boa para o gandeiro, termina estropeando estas cousas. Por tanto, mire, este señor é un señor que non debía estar un minuto máis nesa dirección xeral. Nin en ninguna, non nesa, en ninguna. Nin siquiera en medio ambiente, nin siquiera en nada. Porque eso é un prescritor de opinión, non só prescritor de opinión, porque non é un opinador deses que están de moda das radios, os tertulianos que saben de todo, entenden de todo. Non me refiero a ninguén en concreto, pero entenden de todo. Non é un tertuliano que crea opinión, sí, ese crea opinión. O problema é que esta parte de crear opinión prescribe. E a min, que se meta cos toros, dame exactamente igual. Pero o problema é que cando se meta co leite, aí sí que xa non me dá igual. E iso sí que perxudica gravemente a Galicia. E é un director xeral. Este señor tiñan que cesalo fulminantemente por ser un auténtico impresentable e non ter categoría nin persoal non sei, humana tampouco sei, pero non ter categoría profesional para estar nunha dirección xeral que pode marcar o devir en moitas cousas que teñen que ver ca agricultura, non só ca gandeiría, ca agricultura e ca gandeiría. Hai quen ve un país idílico, moi ben, eses que estén un país idílico todo verde, onde aquí, bueno, a ver, eu aquí fago todo verde, pero despois consumo cousas. Sabe o que facía Ceaușescu a todos estos? Prohibían ter whisky aos veciños, aos ciudadanos, e pois cando lle deron por saco, entraron no seu despacho, tiña ali as marcas todas de whisky do mundo mundial. Tiña ali un chisme. Entón, é estupendo aquel dito que decían algúns que lle atribuían aos curas vellos, que decía, faced o que eu diga e non o que eu fago. Entón, vendemos unha España, vendemos un mundo verde, bucólico, ideal. Pero é que queremos consumir. Pero é que queremos andar en coche e fai falta energía. Pero é que queremos calefacción de inverno cando non nos chega a lareira, que manda un pouco, non, porque hai que ter boa climatización. Claro, é moi fácil predicar, pero a realidade é que é. E esa xente está ben para estar en ONGs. Esa xente está ben para ir dar unha conferencia sobre o clima. Esa xente está ben para casi todo o que sea bucólico. Pero non está ben para estar nun executivo español, nin moito menos. Por lo tanto, eu creo que se a Avelino non che importa, cambiaría o acordo e quedaría secretario redactado da seguinte maneira: reprobar ao director xeral de Dereitos dos Animais, Sergio Antonio García Torres, por ser unha persoa tóxica para o sector agrogandeiro español, especialmente para o galego, e exixirlle á ministra de Traballo, Economía Social e a vicepresidenta cuarta e ministra de Transición Ecolóxica que reflexionen e rectifiquen o seu parecer sobre os gandeiros. Avelino, pareceche? Ben, vamos a votalo entón. Votos en contra? Non hai? Abstencións? Toda a oposición, César? A favor? O grupo de goberno queda aprobado por maioría. Imos ca seguinte moción. Perdón. Aprobada por maioría. Se dixen unanimidade, equivoqueime. Errei. Por maioría. Expediente, moción do Grupo de Goberno para instar ao Goberno de España a dotar as entidades. Aquí vou ser moi curto, moi breve. Vou mirar a parte dispositiva, porque isto, todo o que propoñemos aquí, está falado na FEGAN, está falado na FEN, está falado... a ver, onde meten isto? Que está por dúas caras. Está falado en moitos ambientes, e logo, lóxicamente, leva unha receta tamén especial de aquí. Nos aquí queremos con esta moción instar ao Goberno de España a mobilizar máis de 40.000 millóns, que é un acordo que hai unánime de todos os alcaldes de España,
mobilizar máis de 40.000 millóns de euros cara ás entidades locais para a reactivación económica deste post-Covid, bueno, post-Covid non, deste crisis do Covid. Da seguinte maneira, 18.900 millóns de euros para o adianto das entregas a conta ás entidades locales da participación en tributos do Estado do PIE. Eso, o que pedimos aí é que realmente eso que xa nos toca, pedimoslle adianto para ter tesorería. En la lei non teríamos problema, pero é un acordo que se tomou falouse a nivel da FEN e tamén se falou a nivel da FEGAN. E deses 18.900 millóns que pedimos o adianto, 12.486 corresponden aos concellos e o resto ás diputacións. É dicir, que un pouquiño, bastante máis da mitad, casi 2/3 son dos concellos e o resto son das diputacións. Logo, dicimos que é necesario un adianto de polo menos o 50% das cantidades pendentes para o ano 2020 para poderlle facer frente a tensións de tesorería que están causadas precisamente por esta crisis onde a xente gastamos o que moitas veces non estaba consignado e por urgencia podémoslo facer e, por lo tanto, podemos ter tensións de tesorería. O punto 2 é a posta en marcha dun fondo de 5.000 millóns de euros para axudas directas e incondicionadas ás entidades locais. Eso pideuno a FEN, está pedido a nivel nacional. Nós o que facemos é reforzalo. Ou reforzalo non, dicir igual que a eles. Creación de fondos específicos para, entre outras situacións, para aumentar as axudas de alimentación a través dos servicios sociais municipales. Todos os concellos estamos tendo problemas non, pero estamos tendo que incrementar considerablemente as partidas económicas derivadas hacia os servicios sociais. De feito, xa dixemos aquí no plan Lalín por vir. Por lo tanto, aí pedimos 2.025 millóns de euros. Estas cantidades van así concretas porque son acordos que en algún caso están tomados a través da FEGAN e noutros están tomados a través da FEN. Mayoritariamente a través da FEN, están expostos aos ministerios. Pero o problema de todo é que 80 días despois de haber metidonos en confinamento, o Estado, ningún ministerio se pronunciou sobre isto, sobre os concellos, téñennos totalmente abandonados. Estamos abandonados da máis de Deus, porque eu podo entender que o primeiro había que atender os temas importantes, que era o tema sanidade. Había que atender a que a pandemia parara de haber tanta infección. E aí podes entender 15 días. Pero logo o ministro, as ministras relacionadas co sector, co que ten que ver ca administración local, hombre, eu creo que en 80 días tiveron tempo de sobra, pasados os primeiros 15 días da pandemia, que imaginadvos que os 22 ministros tuveran que atender o tema da sanitario. Vale, aceptemos eso. E que paralizaron os seus ministerios, vale. Pero a partir de aí, eu creo que en 80 días hai tempo suficiente para decirlo aos concellos. O que podemos facer co superávit, o que podemos facer cos remanentes, e se imos ter ou non algunha partida específica a maiores, porque nos dixeron en principio que sí. E sobre todo, que non anden para diante e para atrás, por exemplo, dicindo que a renta básica que se vai aprobar para a semana que ven, que seamos os concellos que na tramitemos. Era xa o que nos faltaba. Primeiro, que é unha inxerencia impresentable para as comunidades autónomas. Iso é unha capacidade das comunidades autónomas. E quererlle quitar as comunidades autónomas é romper o espírito que houbo de consenso nos temas de comer. Pero segundo, non contentos con non darlle a comunidades autónomas, que é quen lle teñen que dar, porque xa quen ten o risga, non contento con eso, dignos que a ver se os concellos o podemos tramitar. Para que? Para que ocurra como cando non dan un risga, que ao mellor votan 3 meses para dar un risga, e resulta que a xente ven aquí protestar, e vennos protestar ao Concello, e quen non o aprobe é a Xunta. Nos tramitámolo, pero a min tenme parado alguén na calle para dicirme: ainda non me mandaste os papeles para lá. Os papeles están mandados, o que pasa é que a Xunta non terá medios económicos dispoñibles no momento e non o aprobou. Bueno, pois, se vai a pasar co tema da renta básica o mesmo, non creo que seamos os concellos que debemos tramitalo. Por moito que parezca o contrario, porque dicíanos tramitar os concellos como quen para darnos competencias. Non, é unha competencia envenenada. E se non son capaces de pagar os ERTES en tempo, e sabedes que os ERTES moito tal, pero a xente que foi a ERTE, a día de hoxe, a gran maioría está sin cobrar. Está sin cobrar. E, por lo tanto, se non dan pagados ERTES, van pagar a renta básica.
Veremos, ao mellor apróbana e pois sabe Dios cando apagan, porque ese é como cando foi a lei da dependencia, aprobouse sin fondos e despois foi rancaleando hasta que, bueno, hasta que foi indo para diante. Pero en todo caso, nós o que pretendemos é que con esta moción, home, decirlle ao goberno do Estado que mova ficha, tampouco é que lle tiremos tanto das orellas, pero que nos digan algo, a que nos podemos ater, porque o problema é que andamos ceguiños, porque podemos gastar, non o sabemos, nin dun paquete nin doutro. Van nos dar algo a maiores? Non. Porque pois pedimos aquí no punto 4 autorización, respetando o garantido na autonomía da Constitución Española, as leis que otorgan as entidades locais e tal, para poder utilizar o aforro das entidades locais, que son 28.000 millóns, que xa nesta corporación xa tomamos un acordo nese sentido, para paliar a dramática situación que teñen moitas familias, autónomos, PEMES, etc., no noso país. Un pouco por aí vai o programa Lalín por vir. E logo o que queremos é incrementar a capacidade de gasto dos concellos para políticas sociais, para combatir danos económicos, excluindo estes gastos da regla de gasto. É dicir, por poñer un caso, no caso de Lalín, isto foi colleita a miña que lle metín específico, é que o propuxen outro día na FEGAN, na executiva da FEGAN, que lle pareceu ben a todos, pero non se tomou ningún acordo porque era parte de rogos e preguntas. Por lo tanto, pareceulles ben aos 4 grupos políticos que hai na FEGAN, ou iso dixeron polo menos, que os gastos que teñamos con isto do coronavirus que non nos conten a regla de gasto. Primeiro, se suprimiran a regla de gasto, como dicimos algún, xa moito millón, entón xa non había nada que pedir isto. Pero a regla de gasto, seamos sensatos, non as van a suprimir. Flexibilizarán un pouco, pero suprimir non van a suprimir. Entón o que pedimos é que non conten na regla de gasto. É dicir, o que gastamos estes 800.000 euros máis o que gastamos no caso de Lalín sobre 1 millón de euros, entre o que deixamos de percibir de cuotas de veciños, entre o que deixamos percibir dos impostos e das tasas que perdoamos, entre o que puxemos os 800.000 euros encima da mesa, que esos que non nos contaran na regla de gasto. Eu creo que eso non sería tan difícil. É unha cantidade importante, pero non sei no que se cifra, pero podemos falar ao mellor de 8 ou 10.000 millóns de euros, que non contaran na regla de gasto. Inda que a regla de gasto a flexibilizan un pouco a maiores, o que pedimos é que os gastos que se poida demostrar que foron para isto, para desinfectar, para todo o que ten que ver co tema COVID, que non nos contaran na regla de gasto. Esa é, en definitiva, a moción que pretendemos e, sobre todo, o que queremos é que lle cheguen ali moitas mocións para que movan ficha e digan que é o que podemos fazer dunha vez, porque, senón, dadeos conta que levase 2 anos falando de flexibilizar a regla de gasto. Desde que Sánchez desbancou ca moción de censura a Mariano Rajoy, levase falando de que se iba a flexibilizar a regla de gasto. Non se flexibilizou para nada. Está exactamente igual que a Lei Montoro. A Lei Montoro está exactamente igual. Non cambiou nin un ápice, nin un punto, nin unha coma siquiera. Por lo tanto, por un lado, non cambian a Lei Montoro, que en 2 anos xa era hora de cambiala, polo menos parcialmente, porque a situación económica é totalmente distinta, claro está, e despois, xa que veo esta pandemia, que non nos conten eses cartos na regla de gasto. Creo que é unha moción lóxica e creo que a podemos pedir e como vos digo, a todos os alcaldes nos parece ben. Uns facémola e outros por non lla deixarán facer, porque eu seguro vos que esta moción se lla deixaran presentar aos alcaldes do Partido Socialista, presentarían a todos, non teño ninguna dúbida, e os do Bloque tamén. Turno para a oposición, Bloque Nacionalista Galego, señor Vilariño. Bueno, eu entendínlle mal, porque pensei que dixera que iba a ser breve. Que iba a ser? Entendínlle que iba a ser breve na moción, pero por eso digo que lle entendín mal. Eu sí que vou ser, en todo caso, nós si están de acordo en funcionar o punto 4 e 5 coa redacción que vostedes queiran, pero que en todo caso o punto 4 e 5 se fusionen solicitar a derogación da Lei Montoro, nos imos votar a favor e se non abstémonos. Punto 4 e 5, sumalos os dous? Claro, porque é nese sentido, eu entendo que nese sentido os dous puntos, entón, como aquí xa algo debatido, por iso xa non hai problema. Vos unámoslo. O que pasa que hai o punto 5 que leva a maiores que non nos conten os gastos do COVID, que non nos conten a regla de gasto, inda que a flexibilizan, a ver, se a flexibilizan xa non é problema ningún. Pero claro, por iso pido a derogación da Lei Montoro.
Porque xa... A ti queres que lle poñamos aquí derogación da lei Claro, Montoro? fusionar a 4 e 5 pedindo en vez do 4 e 5 cambia, porque de fondo que hai no 4 e no 5 Pero se nós eso xa votamos a favor. Por eso digo, xa se non as temos, non hai máis problema. A ver, pero O resto agora sí que habría nos que parece. redactalo. Digo porque... Poñémolo punto 4 e 5, poñémolo todo nun e punto. Non? Bueno, pero exacto, pero pedindo que, claro, a solución para estas cuestións... Home, aquí leva obviamente a derogación, non? A Exacto. modificación. Eu creo que hai que pedir a derogación... E queres que a ministra Calviño che se poña contra ti como se puxo contra Pablo Iglesias? Queres? Sí, hostia, non. A ver, a lei Montoro non se pode derogar na súa totalidade. contesta- A min gustaríame, contesta- pero non se pode porque incurriremos en inestabilidade dunha maneira bestial seguro. Por lo tanto, a ministra Calviño, que neso é sensata, por eso ten sangre de Lalín, pois seguro que estou convencido de que ela non vai permitir esa felonía, porque eso sería mandarnos ao precipicio. Eu de verdade, mire, claro, a ver, entón A lei interveño. Montoro hai que modificar moitas cousas, entre elas a regla de gasto que hai que flexibilizala, e se pode anular tamén. Pero, a ver, eu creo que iso hai que facelo por fases. Mire, eu... Pedir cousas que non son lóxicas, bueno, Vale, eu entendo. a ver, o caso que lle van facer esta moción no Exacto. Ministerio é o xusto. Exacto, eu entendo que di porque é o que pactaron no seu día vostedes e o PSOE, non? Para aprobar a lei Montoro. Por iso modificaron a Constitución os dous no ano 2011, pola porta de atrás, naquel verán. Daquelas, se non se fixera así, Paco, pois estaríamos ao mellor sabe Dios. No, pero es que eu quero combatir esa idea que vostede di que é irresponsable e que a ministra non o vai permitir. A ministra é unha fiel sirvienta dos intereses da Unión Europea, por iso ostenta o cargo que ostenta neste goberno. E, efectivamente, a actitude que tivo xa nesta legislatura demostrouno. E nos entendemos que imputarlle aos concellos o problema de algún déficit é cando a lei Montoro cifra nun 3%, e o déficit, cos últimos datos que hai dos concellos, está no 0,5%. No 0,5 que supón. Miren se é injusto e miren se hai capacidade real aí de ter recursos para invertir en activar a economía e desde logo en salvar a situación económica para beneficio das persoas. Por tanto, eu creo que o que non podemos é estigmatizar o que é a lei Montoro como algo bo ou que é algo intocable. Eu creo que todo o contrario, non? Por lo tanto, a política ten que estar o servizo, porque senón todas estas propostas que estamos facendo, que o propio Estado está facendo, está caendo nun déficit brutal. Quero dicir, é contradictorio, é totalmente contradictorio. Por lo tanto, os concellos, e sobre todo, eu sempre digo, como calquer veciño de Lalín, como na súa cabeza lle podes explicar que hai 5 millóns, por exemplo, nas contas do Concello e cando ven pedir algo, dizlle que non hai cartos para solucionar un problema ridículo en termos de cartos. Porque se a nos costa entender, pois non me imagino a calquer veciño, non? Por tanto, eu creo que hai leis que hai que derrogar porque non teñen ningún tipo de sentido e as leis teñen que estar ao servizo da cidadanía, non de outro tipo de intereses. Estás collendo un ramalazo de Pablo Iglesias e non me gusta nada. Pois eu digo que a ministra Calviño é a mellor ministra do goberno español con moito. Creo que vale ela tanto como o resto dos ministros xuntos. E desde logo estou totalmente de acordo con ela en que as cousas hai que desescalalas como hai que desescalalas. Se facemos o que di Iglesias, pois é que vamos ao tacho todos, concho. Eu creo que hai que ser razonable. De verdade. É dicir, Paco, que non é posible derogar o 100% da lei Montoro. A min xa me gustaría como alcalde, sin dúbida. Non teño dúda Se ninguna. o PSOE tivera a maioría absoluta, morría desde pena, porque non tiñades a ninguén que votar. Se o PSOE tuvera maioría absoluta, a política económica iba a cambiala un pouco, pero aseguro que non iba a derogar a lei Montoro na súa totalidade, e non iba a derogar e non iba a laboral tampouco, aseguro. A estrategia é esta. Aseguro. Outra cousa é que está preso de Podemos e ten que ceder, e como teñen parcelas e outro ten máis tempo para fazer política, pasa o que pasa. Iso é a estrategia que tedes, de que están presos de Podemos para desgastar o goberno no seu conxunto, pero, home, eu non serei defensor de Podemos, faltaría máis, pero home, Pois queres derogar todo como a eles. No, é que nós pedimos eso moito antes que Podemos, claro. E que agora, a ver se podemos
vai dar leccións. Agora sodes chave en Madrid, polo tanto, podes arreglarlo. No, ora é máis Ciudadanos. Cando haxa que aprobar os presupostos, agora despois da pandemia, habrá que aprobar os presupostos, o vosso voto convirtese en imprescindible. Depende de Ciudadanos, que sempre un partido moi útil a nivel municipal, a nivel estatal, un Partido Ciudadanos, para o que faga falta. Móntase, despois marchan o día seguinte, e é un espectáculo, e fan oposicións. Mira, que non sei onde digo. Que ben vos vai con eles. Partido Socialista, Alba. Nada, eu vou ser moi breve. Obviamente, nós defendemos a dote aos concellos de capacidade económica, pero creo que se está a cargar toda a responsabilidade do Goberno de España cando temos aquí a Xunta, e a verdade é que non nos acordamos moito deles. No noso concello, pois, estamos de acordo en que os concellos son a primeira liña de batalla co Covid, e no noso concello tomamos medidas e saíron adiante despois dun mes de letargo, eso sí, pero bueno, vamos quedar con que saíron por consenso. E nada, a Xunta parece que deixou de existir para o noso goberno porque todo se dirixe ao goberno central. A verdade é que non sabemos canto diñeiro lle inxectou a Xunta nesta crise sanitaria ao Concello. O exemplo contrario témolo na Deputación, que activou partidas de emerxencia social e adentollos aos concellos. Que me di? A Diputación que activou que? Partidas de emerxencia social. Dígame un euro que chegara ao Concello pola Diputación neste proceso. A Xunta digo eu agora, pero dígame usted un euro que chegara da Diputación ao Concello, por isto. Non sei se chegaron, xa que están activadas. Claro. Deixáronnos cambiar a línea, o plan Concellos, a línea 1, que era para infraestructuras, que será nosa, deixáronla cambiar para asuntos sociales. Unha activación, é unha activación bestial, É da Xunta? Por da Xunta, por exemplo, digo eu, mandaronme unha semana e unha motoniveladora. Pero iso ten que ver co Covid? Home, claro, pero foi a emergencia que nos veu cando veu a tromba esa de auga que veu e a Diputación non me dou nada. Pero eso foi por granizo, non foi polo Covid, ou ten que ver o Covid co granizo? No, por eso, pero mire, pero estábamos confinados co Covid, por lo tanto tiñamos que resolvelo nese tempo. Eu chamei a Diputación, chamei a Xunta respondeu, a Diputación non. A Diputación respondeu dicíndome que non. Eu chamei a os tres. Estamos falando de dos cousas que non teñen nada que ver. O granizo non terá culpa do Covid e o Covid do granizo. Non ten culpa que ver, pero dígame algo que nos dera a Diputación desde o día 14 a día doxe, unha cousa sola que nos dera a Diputación. Perdón, ou que aprobara que nos vai dar. Eu estou preguntando que nos deu a Xunta e respóndeme que mandou unhas palas para o día que granizou. Por favor, a Xunta, mire unha cousa, a Xunta cada semana chegábanos un paquete de material da Diputación, aínda non chegou nada. A Diputación neste Covid non se mollou absolutamente nada. Bueno, pero vamos a ver, pero a Sanidade xa chegou que chegou. Pero a que nos mandaron os produtos da Xunta, insuficientes, pero mandaron os produtos da Xunta, cando había calquer tipo de historia que tiña que ver con eles, responderon. E a Diputación, eu cando tuve un problema, en todo este proceso, cando tuve un problema, chamei a 3 sitios, e o único que non respondeu, que respondeu dicindo que non, que o sentían moito, pero que non, foi a Diputación. O único. Que era? Que había que saber pedir. Bueno, non se preocupe, que ao cabo dos 4 anos imos ver o que lle quitamos nós e o que lle quitaron ustedes. Xa lle direi eu. Alcalde, un momentito. Alba, continúa. Nada, eu xa remato. Nós ímonos abster, non porque non estemos de acordo co fondo, que sí que o estamos, pero sí porque creo que nos debemos acordar tamén da Xunta que estemos bastante máis cerca e non dirixirnos sempre ao Goberno Central. Nada máis. Moitas gracias, señor. Alcalde. Sí. Eu queria decir, vamos a ver, no punto 5, porque nos puntos anteriores falase de creación de fondos para destinos específicos, pero no punto 5, en realidad o que se está pedindo é a derogación da Lei de Estabilidade Presupuestaria do ano 2012, excluindo este gasto na contabilización da regla de gasto. Modificando, non suprimindo. Aquí hai que poñer, será modificar esa lei e logo a regla de gasto que nos hemos incumplido en la liquidación do ano pasado.
que tenemos que presentar una serie de trámites o sea, no estamos en boa disposición de ir por ahí pidiendo estas cosas, ¿no? Pero como queres redactalo? Modificar? No sé. A ver. Aquí sería solicitar a modificación da Lei Xeral Presupuestaria de 2012 para que este... Pois moi ben, poñemos a mesma redacción, só que na contradición da cosa, modificando a Lei de Estabilidade Presupuestaria. A Lei de Estabilidade Presupuestaria. Y luego, o sea, que tenemos que tener en cuenta eso, lo de regla de gasto, que no se incumplimos o ano pasado, y tenemos que hacer unos trámites. Claro, con máis razón pedimos isto. Sí, ya, pero, o sea, no vamos por ahí modificando y pasámonos bastante, ¿no? Home, claro. Bueno. Claro. Compromiso, Rafael Cuiña ou Teresa? Rafael. Bueno, eu primeiro decirlle que lle ofrecí facer unha moción conxunta en esta liña. Díxome que xa se fixera no pleno anterior algo semellante, quedou así a cousa. Isto é para respaldar o da FEN, é polo da FEN, Non, digo que nos estábamos dispostos a facer unha moción conxunta en ese sentido, que quede claro. Eu non podo, moción conxunta, bueno, decir, compromiso. Eu non solo, de momento, solo represento de momento, para o resto, solo represento a compromiso. Eu non podo estar máis de acordo. Evidentemente, nós somos municipalistas e sabemos das necesidades que hai para a hora da xestión dun concello e estamos absolutamente de acordo. Eu creo que ten que haber definitivamente unha flexibilidade por parte do Estado para que os concellos podan utilizar os seus fondos, os seus remanentes, que para eso os aforramos, e tamén deixaros de investir en cuestións que podían necesitar os veciños, e como non, a todo o que quere Poder Municipal quere gastar todo o posible tamén para vender a súa xestión e, polo tanto, insisto que non podemos estar máis de acordo en esta moción, que é un pouco o espírito do que levamos falando nas xuntas de portavoces. Creo que... Eu, se quere, se lle parece, facemos unha transaccional que pon o Grupo Municipal Popular no Concello de Lalín, podemos o Grupo Municipal Popular e Compromiso por Lalín, e facemos a conxunta. Nós non temos ningún problema. Pois facemos esa modificación, César, imos propoñer esa modificación, de que sexa conxunta. Se me permite, do xeito máis constructivo, creo que debería convidar ao resto de partidos da oposición, por si queren, claro. Eu convido a todos, faltaría máis, o que pasa é que, non sei. A ver, porque, eu xa dixen polo que viña isto, viña polo acordo da FEN que está negociando ahora mesmo o presidente da FEN, e que dice que de 5.000 millóns nada, pero lle van dar 3.000 ao mellor. Oye, se nos dan 3.000, a ver, pedimos 5.000, se nos dan 3.000, eu teño que dicir que, inda que digo que pido 5.000, a min 3.000 pareceríame ben. E despois, se nos felicitan a regla de gasto, é o mellor que nos poden facer, pero teñen que facer algo xa, porque senón estamos concellos atados, maniatados. Eu, se me permite, sí, perdona. Insisto que relaxar cando menos a regla de gasto creo que é absolutamente fundamental para a política que ten que facerse ante o Concello nos próximos anos, e que para eses fondos poidan chegar a nosos veciños e veciños. Tamén insisto en que sería, dende un punto de vista político, absolutamente impresentable que dende o Estado resten fondos ás administracións locais, que son as máis saneadas e que están permanentemente pagando os déficits que teñen, pois, por exemplo, o Estado, que vai estar por o 120% do PIB, ou a propia Xunta de Galicia. E despois, como sei que estamos en eleccións autonómicas e que todo o mundo ten certas tentacións nas mocións de intentar, a expresión é máis de Crespo que miña, meter o dedo do ollo no contrario, eu creo que tanto Deputación como Xunta de Galicia a día de hoxe non estiveron moi dilixentes tomando medidas de apoio aos diferentes sectores afectados por esta crise. Penso absolutamente, tanto unha como a outra. O Estado si tomou medidas importantes, non sei ata que punto responsables, tendo en conta que isto vai a unha débeda que algún día teremos que pagar, a un máis que previsible rescate que pode afectar a cuestións como as xubilacións, ou incluso a dotación de un punto de vista económico tamén para outras administracións, como pode ser a propia Xunta de Galicia e os propios concellos. Eu outro día, sinto que non estén aquí diante en este momento Karen, pero digo con todo o respeto, cando dende Compromiso dicimos que se hai 400.000 euros menos para obradoros de emprego, por exemplo o forestal, dende
estaba falando de ti, Karen, pero con todo... Pero ti votabas a culpa a Xunta, Rafael. No, pero vou argumentar, con todo o respeto. Digo, eu voto a culpa a Xunta polo seguinte: evidentemente quen resta esos fondos é o Estado que non llos dá a Xunta. E a Xunta, a súa vez, os concellos. No, pero quitollo, Rafa. Tiños a Xunta e quitollo Sí, pero quero decir o seguinte: cando unha administración como a Xunta de Galicia ten un orzamento X e se está recortado X menos 2, por así decirlo, ten que marcar as súas prioridades nas súas políticas. E que é máis importante, o emprego ou outras cousas? Cada un marca as súas prioridades. Por eso digo que a Xunta de Galicia terá que ver se vai apostar polo emprego ou vai apostar por outras cousas. E insisto tamén, e lembraba que no mandato anterior ata 3 reunións tivemos con responsables de emprego da Xunta de Galicia para investir 350.000 euros dos cartos do Concello que non nos deixaban utilizalos en políticas de emprego porque a competencia non é local, é unha competencia autonómica. A iso me refería eu. Nos próximos anos, que vai pasar? Evidentemente, as administracións van ter moitísimo menos capacidade financiera, pero habrá que marcar as prioridades para as veciñas e os veciños. É simplemente eso. Eu no espírito e no texto que presenta o Grupo de Goberno neste momento, insisto que se nos queran meter en ese acordo estamos absolutamente a favor. No, si quere vostede, eu como que... Estou dicindo que estamos absolutamente a favor e agradecemos o ofrecemento e así o aceptamos, pero que temos que contar as verdades do barqueiro aquí, non? E pedirlle ás administracións que marquen as súas prioridades, e máis en un momento no que xa estamos comenzando, por desgracia, a ver en Lalín como están aumentando as cifras do paro, igual que no resto de concellos do Estado español e de Galicia, e habrá que marcar as prioridades. E unha prioridade absoluta en un concello tan industrializado como o concello de Lalín deberían ser as políticas de emprego, e debería haber pouco debate isto. E decía a concelleira, ou puxeron en boca da concelleira, porque eu estou convencido que ela non foi, senón que este tipo de notas de prensa pasan por outros lares, por así decirlo, non hai ningún odio nin ao goberno de Lalín nin á Xunta de Galicia. E simplemente que nos pedimos que teñen que haber prioridades en ese sentido, pero desmárquenme a min se é tan amable de calquera circunstancia relacionada co odio a un goberno ou a outro. Estou falando dende o máis puro estilo pragmático que podo falar en esta cuestión, nada máis. Moitas gracias. Pois entón incluímolo aquí a compromiso por Lalín na moción para que sea conxunta dos dous grupos e dicirlle que, claro, que con respecto ao que afirma vostede de que as medidas importantes as tomou o Estado é que non podía ser de outra maneira, porque o problema é que estábamos en estado de alerta e, por lo tanto, non é estado de excepción, pero é que as decisións só os podía tomar o goberno. É dicir, eu lembrome que as propias policías locales están sobre o mando, están comando único do Ministerio da hoxe. Sí, pero vémonos, se me permite 10 segundos, en unha situación moi curiosa antes de unhas eleccións nas que cada medida impopular que se toma é culpa do Goberno Central e cada medida de mellora da situación, por exemplo, as fases, parece que é gracias ao señor Feijóo. E isto é un tanto curioso, por lo menos, non? Claro. Para iso están os partidos da oposición para recordarlo, é a súa labor que teñen que facer. Por iso estou recordando. Non nos aquí, quero dicir que, bueno, aquí a verdade é que, a ver, non íbamos ter ningún problema para salir do bache. Máis tarde, máis cedo, pero non íbamos ter ningún problema. Ahora, con que se empecen a facer políticas populistas basadas en repartir cartos para todo Dios e todo eso, veremos o que pasa e veremos se nos ten que rescatar Europa. En todo caso, que nos vayan deixando os concellos o que é noso, polo menos, poder administralo. E, sobre todo, Concho, que o problema é que o noso pez deberíamos fazer agora no mes que ven. Ainda non nos din que é o que podemos contar. Se nos dixeran, oye, pois mira, ainda que falta o trámite parlamentario, vamos facer isto. Vale, pois moi ben. Se aí vas traballando con esa idea. Se non o PEF, como vamos facer un PEF? É que depende do que nos pidan. Se cambian a lei de estabilidade presupostaria e flexibilizan a regra de gasto, é dunha maneira. E se non, é totalmente doutra. E se temos que fazer un PEF que as medidas que a lei Montoro en vigor, o problema que temos é que nos queda paralizado o Concello en inversións daqui a fin de ano, tendo cartos sobrados. Pero, por eso, exiximos que movan ficha, Concho, que movan ficha. Venga, vamos a votalo entón, se vos parece. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Bloque SOE? A favor? Compromiso do Grupo de Goberno. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 18, moción de compromiso por Galicia
para instar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado a potenciar partidas sanitarias de investigación. Ten a palabra Rafael Cuiña. Bueno, entendo que é unha moción en estes tempos, non me gusta cualificarla así, pero bueno, case de perogrullo, non? Estamos vendo como durante demasiado tempo por parte Polas administracións provincial e autonómica. Vale, entendín que era... No, Que o punto 17, Si es... vale, bueno, perdón. queda claro, vale. Pois o mesmo, en esta situación do que, collendo o fío do que viñamos falando, evidentemente de recortes cando menos potenciais por parte da Administración do Estado e da Administración Autonómica caras a administracións locais, dende o Concello de Lalín creo que todos estaremos de acordo en que debemos defender cando menos aqueles pasos que foron conquistados para a mellora precisamente das necesidades dos nosos veciños e veciñas. Outro día escoitaba unhas declaracións do actual rexidor no sentido, por exemplo, que falaba dos avances do CIS, pero que podía dilatarse no tempo pois debido a esta pandemia que se puidesen facer. E eu, claro, creo que este tipo de cuestións do xeito máis construtivo, que é o espírito desta moción, debemos deixar claro dende este Concello que hai cuestións absolutamente prioritarias que non se deben dilatar no tempo e que a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra debe establecer como prioritarias porque afectan a sectores básicos da nosa vila e da nosa vida do común de todos os días, non? Por exemplo, eu creo que xa sei que saliu a licitación para a expropiación dos terreos da cuarta fase. Eu creo que o pobo de Lalín saiba que durante o pasado mandato, e non sei se durante este, houbo empresas que non se puderon asentar en Lalín por non ter chan industrial. En un momento no que se está perdendo emprego, non podemos perder un segundo máis en que non haxa chan industrial en Lalín para que se poidan asentar empresas, sabe? Xente durante as eleccións, por exemplo, vostedes decían que empresas novas trouxo Cuña a Lalín. Bueno, isto é un ardid político que non lle dou maior importancia, pero que non había onde poñer empresas de un determinado calado en Lalín durante ese tempo. Levamos máis dunha década sen novo chan industrial. Que a Xunta de Galicia agora activou o botón de emerxencia para que isto poida facerse, de acordo, pero dentro do Concello de Lalín debemos combinar a que non haxa retrasos en este tipo de cuestións. É como a cuestión do CIS. O CIS está conveniado. Estalle falando precisamente quen firmou este convenio coa Consellería. É o terceiro convenio que se firma antes para o CAF e agora para o Centro Integral de Saúde entre a Xunta de Galicia e o Concello de Lalín. Polo tanto, non se entendería que dilatasen no plazo no máis mínimo a administración, en este caso autonómica, para que isto fose posible. E simplemente, señor rexidor e señores do Goberno, que teñan a ben entender que isto é unha moción absolutamente constructiva, que non busca ningún tipo de guerra, que busca unha especie de declaración por parte da Corporación de Lalín en que hai cuestións absolutamente primordiais que non deben ter ningún tipo de retroceso por cuestión desta pandemia e que son fundamentais para o día a día da nosa veciñanza. Polo tanto, eu pido tanto ao Goberno como ao resto de grupos da oposición, cos matices que eles queiran dicir ou incluso introducir, que nos apoien en esta moción que presentamos en este momento pleno, porque, insisto, ten o espírito máis constructivo e non busca ningún tipo de batalla, nin coa Deputación, coa que podemos ter unha maior afinidade, iba a decir, ideolóxica, en un momento dado, nin na Xunta de Galicia, coa que podemos non ter esa afinidade ideolóxica, pero consideramos que representa os intereses de todos os galegos, non? Nada máis. Moitas gracias. Turno para el Bloque Nacionalista Galego. Non se escoita, Paco. Que estaba ahora cavilando nela, non? Que cando hubo, non equiparable, pero importante porque, bueno, podíamos dicir o acordado non se puxo en dúbida e tal, pero bueno, eu acórdome aquí de cando había o bipartito, moitísimos acordos que asináramos precisamente desde as áreas do BNG co Concello, como podía ser o Centro de Medio Rural, o Centro de Día, a cuarta fase do polígono, etcétera, etcétera, que chegara o cambio de goberno, chegara a crise, e a día de hoxe seguimos sin ter nada diso, non? Sin ser unha realidade. Por lo tanto, bueno, eu creo que unha boa declaración de intencións dar un toque neste sentido e que se respete o acordado.
Partido Socialista? Nada, nós tamén vamos a apoiar a moción porque, bueno, son iniciativas beneficiosas para a LIN e para os nosos veciños e veciñas. Entendemos que é bon pedir o compromiso das outras administracións. Temos o centro sanitario que debe ser unha prioridade e que o goberno anterior xa deu un paso moi importante para a súa construción. Esperemos que a Xunta cumpra e que os últimos anuncios que fixo que non queden só en fume. E despois, falando da ampliación do polígono, pois o mesmo. Esperamos que a LIN conte pronto con chan industrial e a precios competitivos. Logo, en canto ao turismo, a Deputación xa saiu dicindo que iba a seguir apoiando as festas de interés turístico nacional e internacional, co cal entranos aí a Feira do Cocido, e tamén se puxeron en marcha algunhas campañas provinciais de turismo e potenciación do comercio local. Por último, o viveiro de empresas, creo que ten unha ocupación do 75%. E... 75%? Sí. E que, nada, que a Deputación seguro seguirá traballando para darlle a máxima actividade e para facer dela unha boa ferramenta. Moi ben. Alba, cando teña a oportunidade, vai a polo viveiro de empresas, vai a dar unha voltiña, vai a vostede, non lle vou dicir eu. Vai a vostede por ali e mira a ocupación. Señor Cuíña, a verdade é que esta moción currou unha pouco, Esta currou unha pouco. Pero, bueno, a ver, nós estando de acordo, mire, esta moción é unha moción típica que nós deberíamos votar en conta. Pero tendo en conta o espírito construtivo que amosan últimamente vostedes, pois, lóxicamente, vamos a, xo falamos, de considerar votar a favor, pero vamos a fazer unha serie de precisións, porque, a ver, parece que é xusto, é xusto. E o que é inxusto é inxusto. A Xunta de Galicia ratifica os investimentos, os plazos conveniados polo CIS. Están ratificados e conveniados. Non nada máis chegar, o primeiro que fixen foi presionar a Xunta de Galicia para que nos orzamentos deste ano puxeran o presuposto necesario para licitalo. E a licitación, non sei se... É dicir, está conveniado, hai un plazo de tempo para executar o CIS, cumplan o convenio, fin. A ver, cando se firma un convenio, o convenio pode se executar nun ano, en 2, en 3, en 4 ou nunca, vale? Porque hai convenios, un montón de convenios que non xa que executaron nunca. E algúns deles firmei no seu, Algúns deles firmei no seu. Eu firmei con Quintana, marchou Paco agora, un superconvenio para facer un centro de agrario, a oficina agraria comarcal, está sin facer. Quero dicir que hai moitos convenios que se firman ou non. Nós, aquí, eu preocupeime deste tema especialmente. Foi unha das miñas preocupacións importantes. Teño boa relación co conselleiro, aproveitei na todo o que puden. No presuposto deste ano está metido para licitalo e vais a licitar este ano. Eu ainda estuve unha semana pasada na consellería e o presidente deu orden de que todo o que ten pendiente a Xunta en licitación de obra pública que se licite. Por qué? Porque se lle quitas obra pública, o problema é... Entonces, claro, é que vamos meter todo para mascarillas. Sí, non. A ver, entón, en principio, non vai haber ningún problema. Eu estuve unha semana pasada na Consellería de Sanidade con outros temas tamén, además con este, non? Entón, en principio, aí non vai haber ningún problema, pero tamén temos os deberes feitos pola nosa parte. Eu preocupeime de cando se estaban facendo os presupostos no mes de xuño, ir ali á Consellería e que querían contemplar a ver se poñían un ano neste ano, no outro ano. Dixo, non, porque termina a legislatura e se non o metes para licitar este ano, despois, se o pos plurianual, a mellor temos problemas. Entón, para non ter problemas, por eso meteron. Entón, en principio, eso está enfocado e vai ben. Por lo tanto, isto estáse facendo, Rafa. Que a Xunta de Galicia avance dotacións orzamentarias o polígono LIN 2000. O polígono 2000 ten unha partida económica no ano deste ano para acabar de expropiar os terreos. Como saben, eso... A mitad, un pouco máis da mitad, de 55% aproximadamente dos terreos foron comprados de mutuo acordo por Xestur cando se iba a facer a cuarta fase. Cando se paralizou todo, pois quedou sin comprar. Entón, hai que expropiar, porque os outros xa non venderon de mutuo acordo, por lo tanto, hai que expropiar o que falta. Por lo tanto, vais a expropiar o que falta e hai unha partida para eso. E logo, o proceso está ahora mesmo en marcha, o proceso do proxecto para cambiar o plan de sectorización. Estánse ahora mesmo, termina creo que o lunes para presentar as ofertas. Este lunes, pasado mañá, para presentar as ofertas da empresa que redate a modificación do proxecto de sectorización.
proxecto de soteración, eu xa expliquei que vai ir a menos gastos para que salga o terreo máis barato, entón había certas cousas que iban moi bonitas, pero que obviamente pois que non van ir tan bonitas, pero que necesitamos eso industrial, como vostede di, estamos de acordo, pero aí fixen os deberes, son 5 ou 6 reunións as que levo tido por este tema con Xestur, e, por tanto, expropiase no ano deste ano e licítase, en teoría, no ano que ven, vale? En teoría, no ano que ven, a construcción. E agora estáse facendo o proxecto, ou sea, farás o proxecto e os cambios que haxa que facer no anterior faránse ao largo deste ano. E no presuposto do ano que ven debería ir esa partida. Por lo tanto, estes 2 puntos cumplimos con creces. E logo que a Xunta de Galicia complemente con fondos que lle corresponden o plan de saneamento de Lalín, tamén dicirlle que sí, tamén fun a Augas de Galicia, aí a empresa que contrataron por 300.000 euros para facer un diagnóstico estaba facendo super exhaustivo, é dicir, aquí está facendo un diagnóstico da red, como está cada tubo, que tipo de material ten cada tubo, ten fibrocemento, se ten PVC ou se ten tal, se hai en que calles hai separación de pluviales e fecais, en que condicións están as traídas de auga, a traída de auga, se está as que hai polo menos en fibrocemento, as que non son fibrocemento, que son un PVC, pero o PVC antigo que xa ten 30 anos que tamén hai que cambiálo, e sobre todo onde se producen esas, tanto no fondo da calle Arenal como no fondo da calle ali un dos cabalos na Matemático, xa lle temos buscada unha solución en principio para que non encora ali agua cando ven estas tronadas imposibles. Por certo, decir que cando veñen estas tronadas como a do outro día, que caeron 30 litros por metro cuadrado en 20 minutos, sea como sea a capacidade do alivadeiro, non chega, non chega. O que pasa é que, a ver, ali o do fondo da calle Areal, ali hai un problema con algún baixo por culpa de que o río está máis alto. Entón, claro, aquilo evacúa por río. E se está máis fondo co río, evacúa con unha bomba. Pero non podes evacuar directamente por río. Aí non hai solución. Pero sí que podemos facer cambios para que, desde logo, non inunde ali algunhas zonas. E ímolos facer. E logo no fondo da Matemático Rodríguez, aquí no final, aí houve un problema. E é que cando se fixo o plan xeral do 99, saben que esa calle que foi feita xa 2 veces ven con un nivel e logo hai que fazer como un plato ali na acera ao pasar a de Florentino. Por que? Porque ese edificio, o edificio Brasil foi feito de tal maneira que quixo aproveitar as dúas niveles, que eu tamén faría o mesmo, non? Entón colleu a rasante da rúa principal e logo ao coller a rasante como empeza da outra para poder ter garaxes, ali meteu o garaxe máis fondo da conta. Entón, vedes que a acera ben así e ali fai caso un plato. E iso, a línea, digamos, como se chama, a línea de obra, ten un nombre, non me sale agora. Bueno, o nivel que tiña que ter ali, é dicir, se nos déramos o nivel de tal, tiña que estar casi 40 centímetros máis alto do que está a entrada do edificio. O edificio había un plan que xa tiña arrasante, chama arrasante. Había un plan que era un plan do 75 que esa arrasante tiña, pero como moitos edificios non foi respetada. Por aclarar, se me permite, por aclarar unha cousa, o tema dos saneamentos é porque en algunha, o dixo públicamente vostede e tamén en algunha reunión, o que dixo é que lle trasladou á Xunta cando se iba a proceder a facer este traballo, e vostede dixo que a Xunta non poñía en este momento os cartos que lle correspondían da súa parte dos fondos europeos porque decían que non os tiñan en este momento. Eu foi cando me alarmei. O mellor expliqueime mal e dixen ben, expliqueime mal. Explícome, vamos a ver. Aí hai un fondo de 3 millóns, non me acordo agora que, para Lalín. Para poder executalo é imprescindible esa enquisa que están facendo, ese diagnóstico, un nombre tamén. Unha diagnose que se está facendo. Sí, o diagnóstico que están facendo, que por certo é 300.000 euros, o sea, que é un diagnóstico. Vai quedar, o sea, está tintín por tintín, está no acabando, xa falei ca empresa, está no acabando. O tope de entrega tiñano a final de maio, como non puderon traballar estes 2 meses, pois retrasarase algo, pero en principio é un diagnóstico, eu creo que vai ser moi potable, moi ben feito. Entón, o que me dixo a directora é que non hai fondos, non había fondos
a parte que lle toca poñer á Xunta porque non está feito o plan, pero en canto que estea feito o plan o 20% non hai problema ningún. Eu xa fixen unha xestión. Agora, eu supoño que ese plan, quero pensar que no mes de xuño e xullo estará acabado. Agora mesmo lle dixemos que estudiara unha solución para estes dous problemas de augas pluviais, tanto do fondo de tal, que por certo, a do fondo podes arreglar fácil, porque no seu momento, cando se fixo nova a calle principal, que temos un problema, ya que as pluviales da calle principal non se collen ben arriba, hai que arreglalo. É dicir, ali diante do Currás, cando baixa desde o Agro de la Linde Riba, baixa a calle con moita auga, ali hai unha corta que non colle o que ten que coller. Ali hai que facer probablemente dúas, pois se salta unha que colle a outra, para que esa auga non veña onde a loriga e despois tire por ali para baixo e vai a recaer todo ali ao fondo da matemático. Entón, porque a principal ten un diámetro de pluviales suficiente, creo que ten un 50 de diámetro, e collen de sobra esas augas na principal, e xa evacúan directamente a un tubo que se puxo ali o ladiño onde estaba Imperial, que ten un 50. Ali hai un tubo de evacuación de un 50 de diámetro, ali colle máis que o río Puntiñas. Entón, simplemente é conectar a esa línea que ven pola calle principal, conectar un aliviadeiro que habría que facer aí. Xa lle temos medio buscado solución, e iso ao mellor incluso xa facemos xa. Está a Espina del Fin traballando, porque ali, cando se concluíron as dúas calles, resulta que o gran aliviadeiro que se puxo na calle principal, porque se vos acordades, diante da Imperial facíase ali un lago, aquilo arreglouse, pero a calle Matemático Rodríguez, a acera da esquerda baixando está conectada, pero a da dereita non, está conectada no sistema de pluviales normal. Entón, metendo ali, vai evacuar moitísimo máis. Pero se cortamos arriba, que xa é o ideal. Aquí hai que cortar xa unhas na rúa B, outras na rúa Licho, outras na calle principal, e xa chegaría abaixo prácticamente mínimo. En todo caso, ainda que chegar eso, hai que mirar que non se poida producir esas inundacións. Sin embargo, pasou eso. Por tanto, con respecto aos saneamentos de Lalín, ese plan está garantido, eles teñen que licitalo eles. Agora, cando yo entreguen, pois, eso é algo que van a contemplarlo nos presupostos da Xunta do ano que ven, xa mo dixeron, e probablemente o farán bianual, e logo nós tamén o completaremos desde o Concello, non? En todo caso, decirvos que vai haber que gastar bastantes cartos na depuradoras, nas dúas que temos. Obviamente son 3 millóns e pico, pero vai haber que gastar unha parte significativa. Está mirando se hai que poñerlle unha balsa de tormentas ao primeiro, a depuradora central de Lalín. Encima, probablemente haxa unha normativa específica polo tema do coronavirus para depuradoras, porque parece ser que os infectados por onde máis eliminábamos material vírico era polas heces, por lo tanto as depuradoras estaban todas contaminadas con coronavirus. Entón probablemente terminen poñéndolle precisamente para os temas víricos, terminen poñéndolle algunha novedade que xa falaban de metela, co cal tamén obviamente meteríamos nós. Por lo tanto, estes 3 puntos que me pon aquí, señor Cuña, asegurolle que son prioritarios tamén para min e que están garantidos. Están garantidos, non teña dúda. Por lo tanto, con esa apreciación de que isto está se cumplindo, e logo os dous que pon a cada diputación, eu estou de acordo, e non hai ningún problema, non se mo votar a favor. Segunda intervención. Entón votamos. Se estamos de acordo. Hostia, macho. Sí. Veña, a ver, votos en contra? Non hai abstencións? A favor? Aprobamos por unanimidade. Imos co punto, entonces, ahora sí, 18. Instar a Xunta de Galicia ao Goberno do Estado a potenciar as partidas de sanidade e investigación. Ten a palabra o señor Cuña. Sí, bueno. Tocaba ya Tere, pero parece ser que confía en mí e xa que estou sentado, pois xa seguro. Ben, sen preparar a teoría. Miren, estamos en un momento que non fai falta decir especialmente sensible con todas as cuestións relacionadas. Gustaríame ver a Eva Montoto dende aquí porque é profesional sanitario, con todo respeto. É un momento especialmente sensible, un momento no que esta sociedade está considerando heróis os profesionais sanitarios, cando o mellor se estivesen perfectamente como tiñen que estar na súa labor e no seu traballo,
non tiña que ser esta situación, cando a algún se lle declara heroe porque está facendo algo absolutamente extraordinario. E se os profesionais sanitarios houvese o número necesario para atender este tipo de situacións, se non visen como durante moitísimos anos están con contratos precarios ou se está recortando o número de persoas ou como pasa na comunidade autónoma, como lle gusta chamar a Paco Vilariño, Galicia, pois a comunidade autónoma galega cada vez menos camas de hospital, seguramente situacións que ninguén prevía, evidentemente, como son as situacións sanitarias dunha pandemia, estaría o Estado mellor preparado para facer fronte a esta situación. As competencias sanitarias, evidentemente, son de Galiza, polo tanto, aí ten unha grandísima responsabilidade da Xunta de Galicia a hora de acometer e tomar determinado tipo de medidas. Eu teño amigos e amigas persoais que son investigadores, que levan anos queixándose incluso públicamente das diferentes políticas de recortes tanto da Xunta de Galicia como do Goberno central para poder investigar e que cada vez se atopan con menos recursos para poder facer un traballo que agora se amosa como absolutamente fundamental para facer fronte a pandemias como a do COVID. E nos na nosa moción, que é un pouquiño un canto ao sol, podemos retirar ese punto se así o consideran. Falábamos incluso dunha casilla na que a xente cos seus impostos pudese decidir se unha partida iba precisamente para a atención sanitaria e investigación. Hai outras casillas, como a casilla da Iglesia, que eu respeto, nas que cada un pode decidir, pero que non habería que tomar este tipo de medidas se as administracións competentes estivesen á altura das circunstancias con respecto á sanidade e con respecto á investigación. Podíamos engadir tamén aquí a dependencia en este tipo de cuestión, non? Eu creo que non están as administracións neste momento á altura. E por isto, máis que un brinde ao sol e unha declaración de intencións que lle pedimos a este pleno consensuar de algún xeito ou que estemos todos de acordo, en un momento de especial sensibilidade no que estamos dicindo que o traballo dos sanitarios é absolutamente fundamental porque salva vidas. Pero non só salva vidas desde un punto de vista humano ou físico, senón que se esta pandemia non chegou a níveis moitísimo maiores e gracias a eles e polo tanto isto tamén ten repercusión lóxicamente tamén na economía. Estamos vendo como agora a segunda parte da pandemia sanitaria imos pasar a pandemia económica na que vai sufrir moitísima xente. Aquí no plan Lalín por Vir chegamos a dotar con 250.000 euros como a mínimo para especial protección de cousas absolutamente básicas para o día a día. A mí estáme contando xente que ten determinados tipos de alimentación de Lalín que están empezando a notar cousiñas. Xente que piden, que nunca pediron, pois que se lles fíe, que isto pode pasar a calquera, evidentemente, e están empezando a notar este tipo de cuestións. Eu creo que este plan consensuado que tivemos de Lalín por Vir vai cubrir moito destas necesidades, pero por desgraza ten pinta que nos próximos anos, esperemos que sexa canto menos tempo, pois moitísimo mellor, evidentemente, este tipo de situacións ímolas ver. E para eso están as administracións. O que lle decía antes a Abelino de Marx, cando teñas garantizado a alimentación, o sustento e o teito, aí empezará a historia da humanidade. Pois eu insisto en este axioma que é moi importante. Por lo tanto, hai que volcarse absolutamente coa sanidade, cos profesionais da sanidade, tamén coa investigación, porque isto servirá moito para demostrar o que é esta sociedade. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Dixen algo de Groucho? Mira, non digo yo a Belén. É unha broma, nada, non ten ninguna importancia. Vamos a ver, nos imos votar a favor. O primeiro punto, desde logo, é o que para min valida esta moción, non? Como interesante, por iso imos apoiar, no sentido de que, bueno, todos estamos vendo como vai evolucionar a economía e como cando evoluciona a economía para certa dirección vemos como evolucionan tamén os recortes noutra dirección, non?
Isto vivímolo non fai moitos anos, e é algo que desde logo creo que tiñamos que aprender para que non se volva a repetir, non? Porque senón o que estamos facendo é diario un xesto de hipocrisía máxima, porque por unha banda estamos pedindo inversións, pedindo autonomía, etcétera, etcétera, e por outro lado, desde logo, imposibilitando, porque con recortes é imposible darlle cobertura aos nosos cidadáns. No punto 2, nós temos claro que a declaración do IRPF non debía levar ningunha casilla, non? Nin para fins sociais, porque iso tiña que garantir, faltaría máis, o Estado, e non delegar desde logo na vontade da xente que iso exista, e xa non digamos a casilla da Igrexa, que é un auténtico atraso a día de hoxe e no día co que irade situar, e non responde máis cos acordos de pasillo que teñen por atrás os dous grandes partidos coa Igrexa, non? De ningunha outra forma se entendería que a xente teña opción, que un Estado faga toda unha rede pública para financiar a unha religión en concreto, non? Cada un faltaría máis que confesa a religión que queira, hasta aí podíamos chegar, pero que desde logo o Estado poña todo o seu servicio, e xa non digamos só a casilla, sino a exención do IBI, etcétera, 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 que eu estou farto de escutar este debate, pero despois os mesmos sempre manteñen os mesmos privilexios para os de sempre. E isto é, desde logo, non unha cuestión que ten que ir a colación cando veñen crises económicas, insisto, dá exactamente igual a situación económica na que nos atopemos. É terriblemente injusto e éticamente, desde logo, indefendible. Por tanto, quen queira procesar unha religión ten todo o dereito, que, quen aí me atrevo a entrar, pero quen queira facelo que a sufrague e que, desde logo, non poñamos nin exencións, nin privilexios, nin mecanismos do Estado para financiar pola porta de atrás, e, obviamente, a ninguén se nos escapa que cando chegas a estes acordos é porque tes contraprestacións, se non son imposibles de chegar. Por tanto, o importante, insisto, o primeiro punto é polo que nos imos apoiar. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Pois nada, supoño que aquí todos estaremos de acordo en valorar o sistema público sanitario forte e, sobre todo, despois dunha crise como a que tivemos agora, pois que valoremos máis que antes. Dende o Partido Socialista sempre nos imos posicionar a favor de calquera iniciativa que pida mellorar as condicións do sistema sanitario, e creemos que este goberno non vai a recortar niso, e a sanidade pública vai seguir sendo unha garantía da que podamos presumir. Cousa que non poden decir outros partidos que se empeñaron nos últimos anos en facer grandes esforzos para privatizala. Despois, nada, a nivel local, decir que é unha mágoa que en Lalín teñamos unha sanidade pública ao nivel de fai moitos anos. Contamos cunha ambulancia, cando fai anos tiñamos varias, e isto non lle poderemos achacar ao goberno central, senón que temos outro cerca que ao mellor o pode solucionar, e pouco máis, que esperemos que así sexa. Moi ben. Turno para o Partido Popular e a Concelleira de Sanidade. Bueno, bos días, que todavía non falei así con dereito a palabra, por así decirlo. Nós en este punto estamos totalmente de acordo, totalmente a favor. Entendemos que a situación fixo que probablemente tanto administracións como os propios cidadáns valorasen o que temos e o que debemos manter. E tamén, a parte de pedir, tanto por parte das administracións como por parte de sindicatos, partidos políticos e demais, de que creo que defendín e seguirei defendendo que a sanidade non debería de ser unha arma política e que debería ser algo no que fósemos todos a un. Tamén, por outra parte, creo que é importante suliñar que os cidadáns teñen que darse conta de que tamén é necesario facer un uso racional dos recursos sanitarios que temos, porque esta pandemia deixounos ver moitas cousas, deixou un pouco entrever
aínda que se debería a sanidade quedar fora diso, e por parte dos cidadáns quedou moi patente como se veu con moitos servicios disminuíron un montón a asistencia de xente e non porque non houbera o mellor as mesmas patoloxías, senón porque a veces tamén facemos un uso abusivo da sanidade e eu penso que esta situación nos debe facer recapacitar a todos, tanto a políticos, administracións, repito, tamén sindicatos e todos os cidadáns e como pacientes a que debemos facer un uso racional e, obviamente, non recortar, manter o que temos e loitar por algo mellor porque, ao final, está demostrado que non somos invencibles e que unha pequena cousa pode nos demostrar que non somos nada neste mundo. Entón, bueno, pois que recapacitemos todos, nos vamos a estar a favor e creo que, bueno, trasladar a ciudadanía tamén eso, que sexamos tamén racionales á hora de usar os servicios sanitarios. Moitas gracias, señor Cuña. Sí. En 30 segundos, porque como estamos de acordo, eu agradezco moitísimo, ademais, tanto o Grupo do Goberno como o resto de grupos da oposición que así o fagan. Este tipo de mocións constructivas pois está ben, é unha demostración, non sei se de brisa suave, pero de sí que somos cando menos intelixentes e que nos importan as veciñas e os veciños. Decir que a mí sí me preocupa por isto tamén o da moción de que se garanticen estes fondos para a sanidade e investigación o baixísimo porcentaxe de persoas que houve infectadas en Galicia. E isto é un dato francamente alarmante, francamente preocupante a futuro, porque non sabemos cando chega o outono ou o inverno pode haber un rebrote e claro, na nosa comunidade pois só un 5% parece ser que foron as persoas infectadas, quer decir que teóricamente o 95% non foron infectadas e son potencialmente infectables, por así decirlo, non? E por eso o noso sistema sanitario ten que estar absolutamente preparado para facer fronte a unha situación na que cando menos potencialmente pode volver a haber problemas, non? Moitas gracias. Como estamos todos de acordo, non fará falta un segundo de intervencións. Ben, votos en contra, non hai abstencións, non hai, apróbase por unanimidade. Que non se queixe compromiso que leva as dúas mocións que presentou por unanimidade. Imos co punto 19, moción do PSD e a PSOE para solicitar que a Xunta aporte financiamento para a construción do albergue de peregrinos do Manuel Rivero. Ten a palabra Cristóbal. Bueno, vamos a intentar ser breves a ver se abreviamos o tema. Creo que por nós normalmente nunca é os problemas de tempo. O anterior goberno municipal na estrategia da Linha 21, pois ben, obtivo para o Concello da Linha 5 millóns de euros de fondos FEDER e incluíu no obxectivo número 9 o denominado Plan de Regeneración Urbana do Manuel Rivero. Por un lado, todo ese proxecto conlevaba a rehabilitación parcial das antiguas vivendas dos mestres para destinar a uso social, a demolición do vello Manuel Rivero, para construir un albergue de peregrinos público. Ademais, tamén iba acompañado da regeneración e reurbanización tanto da parcela do antigo colexio como da Rúa Manuel Rivero. Comenzouse pola rehabilitación das vivendas e logo demoleuse o vello colexio para deixar espacio a nova infraestructura. O proxecto técnico definitivo foi presentado en maio do ano pasado e hasta aí, bueno, pues todo seguía o plan trazado, pero xa a volta que toma a posición do novo goberno a principios de xaneiro deste ano faise pública a adjudicación da Rúa Manuel Rivero, pero poucos días despois o alcalde móstrase públicamente contrario ao proxecto de albergue e afirma públicamente que despois de 5 anos da súa construción, que é o período mínimo que marca o Ministerio para justificar as actuacións do DUSI, pois que se convertirá nunha sorte de complexo museístico. Non nos parece razonable prescindir dun albergue de peregrinos cando ao mesmo tempo se pretenden impulsar os camiños de Santiago por a LIN. Está demostrado que este tipo de instalacións non só non representan unha competencia desleal para os hospedaxes, sino que é un eixo para a atracción de peregrinos e, por lo tanto, que repercute moi favorablemente na economía local. Todas as vilas con peso no camiño teñen albergos públicos moi utilizados e a LIN só ten, de momento, o da Laxe, que queda moi pequeno, que aparte está alonxado do casco urbano e, por lo tanto, non ten
ten escasa ou nula incidencia sobre a economía local. Unha vez que chegou a crise sanitaria, co consenso do goberno, máis da oposición, apoiouse que os 470.000 euros previstos no plan do Manuel Rivero pasasen a destinarse á cobertura contra a crise do coronavirus. Pero, dentro do Grupo Socialista, consideramos que esta pandemia pode ser motivo para renunciar ao albergue de peregrinos. E máis, creo que incluso máis se cabe agora no que calquer investimento que signifique apoio á economía local, e isto vai non significar, pois, lógicamente, débese manter aínda. Temos por diante un ano xacobeo e, ademais, temos, eu creo que un plus de contar na Xunta cun conselleiro de Cultura de Lalín. Eu non é que desexe moito que siga, porque significaría que siga o mesmo partido, pero sería favorable seguro, se el sega aí, sería interesante e favorable para esta iniciativa. Entón, eu creo que con esas dúas premisas, o ano xacobeo e o plus de contar con un conselleiro, pois creo que podía ser unha oportunidade para atopar o financiamento necesario para que Lalín non teña que prescindir desa instalación. Base a todo eso, pois, o que se pide, lógicamente, son dúas cousas. Primeira, solicitar da Consellería de Cultura a sinatura dun convenio para a execución do albergue de peregrinos. Está perfectamente contemplado nos fondos do USE, non hai ningún problema en traer máis financiación de fora. E logo, sí que é un tema que se pide no segundo punto, é un tema que pode preocupar un pouco, porque se a non execución dese albergue pode significar que a mellor o diñeiro que gastou o Concello de Lalín, que anticipou, poda que non sea reembolsable do DUSE, polo tanto, estamos falando de unhas cantidades en torno a 92.000 euros, que é o 80% que teria que poñer os fondos do DUSE. Polo tanto, parecenos interesante xa non só a sinatura do convenio, sino tamén que se comprobe previamente por se pode haber problemas coa devolución dese diñeiro. Non estamos moi en condicións de perder ningún tipo de diñeiro. É basicamente eso que se pretende. Nada máis. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Sí. Bueno, eu penso que o que aquí se pon como un plus é un muro co que nos atopamos como mínimo no goberno anterior de non facer absolutamente ningún investimento no Concello de Lalín. Agardo que este conselleiro, que resulta que agora é un plus, pois, o sexa con vostedes. No anterior goberno foi todo o contrario, e polo que estou vendo neste ano de mandato non variou moito o tema. E que o vemos cando existen eleccións, senón tampouco se sabe moito del e moitísimo menos das súas actuacións no noso Concello. Eu isto teño dito, o digo hoxe, e o teño dito en múltiples ocasións, non? E por desgraza, a carencia de actuacións sigue me dando os argumentos para defender esta posición. Ben, nós aquí no tema, nós creemos que é fundamental que exista un albergue, así o defendimos, e en concreto no anterior goberno na Concellería de Turismo, non? E creíamos que era clave, xa non só porque, porque temos, un camiño que é indiscutible, non? Que funciona por si só xa a día de hoxe con dinámicas indiscutibles, pero temos o camiño de inverno con un potencial brutal, precisamente ese potencial brutal baséase en que atravesa o centro da nosa vila, non? Polo tanto, aí reside a importancia do mesmo, non? E desde logo, con todo por gañar, e con moitísima capacidade de ser un motor da nosa economía. Eu sei que vostedes, cando chegaron, incluso cando confeccionaron a súa lista para as municipais, pois algún se animou a ir nas súas listas para que non se fixera
albergue, non? E eu sou un firme defensor deste albergue como un motor da economía do noso concello, porque máis alá de ter unha visión moi reduccionista do que significa, penso que é un motor dinamizador. A veces parece que, bueno, que algún que se dedica a isto, algún hostaleiro ou así, pois ten reticencias porque pensa que lle vai ser competencia, todo o contrario, non? Todo o contrario, e iso só basta, non é que o diga o BNG, só basta con ver os camiños, como funcionan e que precisamente ter mecanismos cos doten de medios o que fai é dinamizalos e que desde logo se xenere unha inversión e un gasto moi importante, sobre todo fixádevos nos tempos que nos vai tocar vivir, pois eu creo que o tema dos camiños vai ter un pulo moi importante, polo tanto eu creo que é algo que nos ten que ocupar e que nos ten que facer unha promoción inexistente até o día de hoxe no seu goberno e que desde logo hai que apostar fortemente por eles, non? E sobre todo nese camiño de inverno tan estratégico que está carente precisamente un dos problemas ou o problema máis importante que ten o camiño de inverno é que carece no seu percorrido de albergues para que sexa desde logo máis dinamizador de riqueza, non? Que do que se trata. Imaxes que no casco urbano se dan agora como normais, non? De ver peregrinos pasando por Lalín, isto fai poucos anos era algo, pois que chocaba, non? Hoxe en día xa o asumimos e iso é un claro resultado, non? Dun traballo, vemos como moitos hosteleiros pois din que valoran moi positivamente nos seus negocios. Que iso aconteza, o Camiño da Plata, pois evidentemente non entra no casco urbano, non por eso, non hai que traballalo, pero insisto, ten unhas características xa totalmente de consolidación distintas, pero sí que queremos que este camiño de inverno ten que ser un dos eixos fundamentais polos que apostar por este goberno, non? E nestas reunións que mantivemos, onde acordamos pois estes cambios que mantivemos en o que se refire esta moción, no apartado que se retira, non? Desde o BNG incluso dixemos que estábamos dispostos a replantexar incluso o propio proxecto para facer un proxecto pois incluso economicamente máis cativo, pero que desde logo cumplira exactamente a mesma función que é do que se trata, non? Nos non temos aí líneas vermellas, senón que o que sí que temos é un posicionamento clarísimo de que sería importantísimo para a economía do noso concello este albergue. E xa non falemos, evidentemente, do desarrollo da área en concreto, non? De como se transformaría, pero que en todo caso o albergue nos dotaría. Por iso, parece que vostedes, vostedes nos primeiros meses intentaron cargarse este proxecto, obviamente como no anterior goberno quedou pechado, non puideron facelo, e agora eu cagardo e sinceramente desde o BNG insisto, non pechamos ningunha posibilidade para facelo e realidade, incluso reformular o propio proxecto en termos económicos, evidentemente, para facelo máis viable, pois queremos que ten que ser unha prioridade para o noso povo. Ben, turno para Compromiso. Un debate de fondo tamén sobre o que é un concepto de vila que podía ter o anterior goberno e o concepto de vila que pode ter o actual goberno. Ambos son lexítimos, evidentemente, os cidadáns co seu voto deciden que proxecto queren apoiar. Miren, o tema do albergue, cando foi concebido, non o vimos como algo de paso. Concebimos como algo sistémico para Lalín nos próximos anos. Evidentemente que dous camiños de Santiago pasen por Lalín é absolutamente decisivo para que o Concello intente máis, se existen fondos europeos, facer un investimento tan importante para aproveitar ese potencial non só económico, senón tamén cultural, non?
E por iso o anterior goberno decidiu esta cuestión. Xa eu estando na alcaldía viñeron un montón de asociacións a pedir precisamente, como un dos edificios era para locais de asociacións, pois para poder ter ali a súa asociación. Lembro, pois por exemplo, para non ir máis alá, pois por exemplo a xente da Asociación do Villar, algún máis que querían ter ali o seu departamento, non? Apoiamos absolutamente, como non podía ser de outro xeito, a moción dos compañeros e compañeras do Partido Socialista, porque queremos que a caída e queremos que en este momento, un momento económicamente complicado, se non vai dispoñer o Concello, ao mellor, de recursos suficientes para facer fronte a unha chega así, ao mellor a Consellería de Cultura sí que podía axudar en este sentido. Unha petición, creo que absolutamente lexítima, absolutamente xusta e intelixente dende un punto de vista económico para Lalín, para desfrute de todos. Aparte, como moi ben decía Paco Vilariño, de a transformación absoluta que tería un área de Lalín que ao mellor pois necesita, dende un punto de vista urbanístico, que se lle dé unha voltiña de modernidade, non? En ese sentido, pois estamos absolutamente de acordo. Eu querín entender que o actual grupo de goberno descartaba facer o albergue e que o que pretendía facer unha especie de museo da música. Eu que queren que lles diga? O Museo da Música, pois non vou decir que sexa unha mala idea, pero creo que non é a idea necesaria, cando menos en ese emplazamento, habendo o potencial inmenso que hai coa cuestión dos camiños de Santiago e que se está mellorando e que está sendo cada vez exponencialmente máis importante para as economías das vilas polas que pasan estes camiños de Santiago. Claro, un pode ter, eu que sei, a tentación de que se alguén relacionado con esta cuestión vai na súa lista, pois, eu que sei, digo por decir, achegarme á parroquia de Votos, coller unha cinta métrica e poñerme a medir ali terreo para ver onde pode ir un próximo albergue. Podo ter este tipo de tentacións, chegado o caso, non sei por que se ríe Begoña, ou sí, pero claro, en política eu creo que temos que practicar a racionalidade das cousas, non? E creo que é importante que os veciños e veciñas de Lalín teñan claro que a Consellería en este momento pode facer unha achega importante para unha cuestión que pode ser un motor económico fundamental da economía do Concello para os próximos, eu que sei, 25, 30 anos cando menos, non? E non podemos desaproveitalo, e ao mellor facer un museo da música a min pareceme ben, teño unha certa formación musical, pero dende logo creo que para a economía do Concello debería ser prioritario o proxecto originario que fixo o goberno anterior. Nada máis. Ben, obviamente os pareceres son distintos e todos son respetables, pero desde logo eu non comparto o que vostedes dixeron aquí. Nós somos liberales, ben o saben, e polo tanto entendemos que o que pode facer a iniciativa privada non o debe facer a pública. Claro, eu xa sei que iso é discutible, pero non sei o que pensamos. Por que? Porque eu creo que a negocio, sin dúbida, debe un explotar as persoas que queiran arriscar os seus negocios, como fai en todo o camiño, en todos os sitios. Todos os camiños, e sobre todo o francés, que é o máis explotado, algún día a ver se pode ser o da Plata e máis o de inverno, sin dúbida, hai un albergue oficial da Xunta, imagínese Porto Marín, Palas ou Melide, por poñer así os sitios que máis cerca están de Lalín. Teñen un albergue oficial da Xunta, un albergue, e logo hai 30 ou 40 particulares. Por que? Porque é negocio. E como é negocio, a xente invirte en facer albergues para os peregrinos. E nós somos desa filosofía. É unha filosofía, desde logo, liberal que pode ser discutible. Desde logo, xa sei que a moitos de vostedes non lles convence, pero nós é que temos po ben e po mal. E mire, señor Cuña, corrixirlle a información que vostede ten. Mire, a parcela onde está o Manuel Rivero é unha parcela onde estaba o Manuel Rivero, é unha parcela onde hai o albergue, e logo diante do albergue queda un solar para poder edificar 45 viviendas, que iso foi feito na nosa época. Por certo, ese solar das 45 viviendas estuvo vendido a unha empresa.
a empresa veu a crise da construción, perdeu o aval, estuvo vendido nunha cantidad importante, non me acordo, pero 600.000 euros, era bastante, non me acordo, non me fagan, estuvo vendido. A empresa perdeu o aval, que o aval é máis co solar. Entón, hai que diferenciar que na parcela do Manuel Rivero, na parcela do Colégio Manuel Rivero, hai unha parte pegada á rúa Pintor Laxeiro que é de construción, é un solar para facer viviendas sociales ou para facer viviendas normales. É un solar e logo hai un espacio e logo despois hai onde fixeron vostedes o proxecto do albergue. O proxecto do albergue. O que eu dixen é que o proxecto do albergue facíase con cargo do USI e nese solar de diante, como non había, digamos, presión urbanística ahora mesmo porque caeu o ladrillo todo, eu que dicía que neso donde iban ir as 45 viviendas, en vez de facer 45 viviendas, pois aí meter algo relacionado ca música, porque hai moita afición á música, meter aí un particular, entre comillas, Museo da Música, e máis para artes plásticas, porque o noso, eu pretendo ter, Lalín é coñecido por artes plásticas, porque somos o concello que máis artistas plásticos ten por kilómetro cuadrado de Galicia, pois debíamos ter algo dedicado ás artes plásticas e non só o Museo Ramón Aller, que non chega a nada, e ao mesmo tempo pois, a música. Entón ese era o edificio de diante, é dicir, sacrificábamos un solar de 45 viviendas para montar entre o albergue, diante do albergue, ocupar ese solar. Por lo tanto, ao mellor, se cadra, igual vostedes non sabían que había ese solar, pero hai ese solar. Por lo tanto, bueno, por nós, aí é onde iba o Museo da Música, entón detrás iba o albergue. Vale? O problema que tiveron vostedes é que no DUSI non calcularon ben o que lle tiñan que dedicar, non sei por qué, porque non o dou entendido. Porque o DUSI non calcularon ben o que nos deixaron a ustedes do DUSI cando nos chegamos aquí, o que nos deixaron do DUSI, teño aquí os datos que os podo pasar, non teño inconveniente ningún, pero que a grosso modo as inversións máis grandes están aquí, a plataforma peatonal de acceso á calle principal a Xoaquín Loriga. Dotaron o DUSI, dotaron con 420.885,94 euros. Destes 470.000, o Concello pon o 20%. Bueno, pois o proxecto que nos deixaron encima da mesa é de 1.171.932. É dicir, vostedes dotan do DUSI 420.000 euros e por fan un proxecto de mar do doble. Quere dicir que nesa rúa, se fixera como vostedes nos deixaron o proxecto encima da mesa, esa rúa o Concello non poñería o 20% como estaba previsto poñer en todos os proxectos do DUSI, senón que o Concello poñería o 70%. Esa é unha auténtica barbaridade. Pero é que na rúa, urbanización da avenida Xosé Cuiña, pasa o mesmo. Dotaron de 482.000 e o proxecto que fixeron valía 1.473.000. É dicir, que o proxecto valía 1 millón máis do dotación que vostedes fixeron. E no albergue, pois o mesmo, dotaron de 449.000 e o proxecto valía 1.669.000 euros. Logo, despois, a rehabilitación da área urbana de Lein de Arriba, aí xa lle temos que poñer de fondos propios, a parte do 20%, 67.000 euros, que está ahora en licitación, e a urbanización da calle Manuel Rivero, estaban 178.000 euros e tuvemos que lle poñer 16.000 euros que se está executando. Por lo tanto, estes son os proxectos que nos deixaron encima da mesa. Pero sabe unha cousa? Que no DUSI, eu entendo que o DUSI había que haberlo dimensionado. En vez de querer atacar tantas cousas, había que haber atacado menos e había que haber dito, oye, pois en vez de facer 1, 2, 3, 4, 5 obras, pois facemos a mitad e facémonos con carga ao DUSI. Por que? Porque vostedes tiñan que poñerlle o total do proxecto. Por que de que vale que fagan un proxecto? É que o proxecto que ustedes fixeron de 1.669.000, ese proxecto, que eu non o critico e non está mal feito, ese proxecto significa que o Concello ten que poñer 720.000 euros máis. É dicir, que cando se executara ese proxecto, o Concello non poñía o 20%, o Concello poñía o 75%, e só os fondos europeos poñían o 25%. Ese é o mundo ao revés. Vostedes iban a executar o DUSI
e iban, o DUSI son 5 millóns, e vostedes de fondos propios iban poñer outros 5 millóns. E iso é o que non estamos de acordo. Non digamos que non sea bo, claro que era bo, pero non estamos de acordo. Porque, mire, a diferencia entre o que ustedes tasaron para o DUSI, para estas 5 obras é, 4 obras son 1.820.220.220,54. Ese é o que poñeron vostedes de fondos DUSI. E os proxectos valen, están aí feitos, todos, 4.390.000. É dicir, fíxese o disparate. De fondos do DUSI poñen 1.800.000 e de fondos propios do Concello había que poñer este proxecto 2.570.000. É dicir, o doble. É dicir, executar este DUSI significaría 5 millóns de fondos de DUSI e uns 8 millóns de fondos propios. É unha auténtica barbaridade. É unha auténtica barbaridade. Por lo tanto, tuvemos que sacrificar estes fondos do DUSI, motivo polo que falamos do albergue. E o albergue falamos de diálogo. Eu entendo que o PSOE fai a súa política, eu respeto, pero, mire, aclarado do Museo da Música é que nese espacio ese proxecto quedou adiado, non suspendido, e dixe, non? Quedou adiado, non suspendido, por lo tanto, se temos diñeiro para facelo, ao mellor con retoques, é para baixarlle precio, pero si temos con que facelo, ímolo facer. Home, a min pareceme demagóxico que vostedes digan solicitar un convenio ca Consellería de Cultura. Home, mire, o Goberno galego está en funcións. En funcións non, perdón, está nas últimas. A elección o día 12 de xuño. Digo que está nas últimas no plazo desta legislatura. Vale. Non se preocupe, do resto está bastante vivo, Eu estou bastante tranquilo. En fin, entón, primeiro, eu creo que debe haber que sentarse con quen negociar do seguinte goberno. Será Román ou será outro, pero, bueno, eu que me comprometo é, se é alguén do Partido Popular, negociar eu o que poida negociar, e se é de vostedes, negociar vostedes. Non hai ningún problema. Pero, mire, se lle digo unha cousa, a Xunta de Galicia non vai fazer outro albergue, porque non hai ningún concello que eu saiba que teña 2 albergues. Home, mellor en Santiago ten máis, non, pero os concellos, a Xunta ten un albergue en cada concello destes que lle digo eu. Imagínate, en Portomarín ten un, en Melide ten un. Mire que non pasa xente por aí. Entón, facernos 2 aquí é un agravio comparativo. Iso é como se pediríamos outra casa consistorial. Home, estaría ben, porque utilizaríamoslo para outra cousa, pero temos xa casa consistorial. E dounos a Xunta unha subvención. Entón, mire, un convenio ca Xunta de Galicia está ben, podemos pedir todo tipo de convenios, pero eu teño outras prioridades. Eu non engaño, Eu quero que Román me dé para outra cousa. Eu non engaño. Se sigue Román de conselleiro, eu prefiro que me dé outra cousa. Amás, xa lles digo que eu prefiro que me dé para don Ramiro. Para don Ramiro. Para don Ramiro é para onde prefiro que nos dé Román. Que vamos fazer aí un proxecto mesturado co DUSI que pode ser moi interesante. E, desde logo, claro, eu sigo defendendo. É dicir, a min ese albergue non me disgustaría facelo, si tuviéramos, pero para mí non está nas prioridades ahora mesmo. Pero eu non queremos tirar con ese proxecto. Probablemente se termine facendo, pero teremos que buscarnos a vida, o Concello, o mellor posible. E despois, cando se faga o tratamento integral de toda a parcela do Manuel Rivero, veremos o que sale dai. Eu que lle digo é que ahora mesmo eu creo que os albergues deben nos facer os particulares, porque son negocio, e aquí xuntanse 2 camiños, e ao ser negocio, a administración ten que meterse naquelas cousas que non é negocio. Entón, se non é negocio, hai que facelas. Un museo ten que facer unha administración, porque non é negocio. E calquera outra actuación que non é negocio, aí é onde se ten que meter a administración, porque é necesario socialmente. Ahora, se podes ter albergues privados, como é o caso, repito, do camiño francés, que non estamos a anos luz de ser como eles, de Melide ou de Palas ou de calquer sitio por onde pasa, concho, que fagan os particulares albergues, non un, nin 2, nin 3, nin 4, que fagan 5 ou 6, que en la LIN collen. E a Xunta xa ten un oficial feito e mantido pola Xunta en la LIN. E pedirlle que nos fagan un segundo, si podemoslle mandar pedirlle un e podemoslle pedir, como digo, outra biblioteca, pero non a vai dar. Así que, a ver, eu non quero engañar a ninguén. Ese proxecto, dixenlles claro, que quedaba adiado, non suspendido, adiado.
Se temos con que lle dar, quitándolle algunhas cousas porque non queríamos gastar tantos cartos, vamos a intentar facelo. E logo facer o edificio de diante, xa facendo da música e malo das artes plásticas. E quedaría ali unha pastilla cultural interesante, moi interesante. Por lo tanto, bueno, eu creo que poderíamos ver esa opción. Pero hai máis. E é unha reunión de voceiros e ia propoñer, porque saben que o DUSI que pretendemos cambiar 1.300.000 euros, 500.000, é dicir, a mitad, o 50% ten que ir para a obra física, para a infraestructura. Por lo tanto, tamén teño aí para comentarlles. E, por lo tanto, nós non dicimos non ao albergue, dicimos adialo. Cando? Canto antes se poida. Ahora mesmo hai outras prioridades. E o albergue, xa digo, eu insto a xente de la liña que faga albergues privados, que van ser negocio, non teño ningunha dúbida. Incluso algúns que hai de hostelería reconvertilos, que tamén van ser negocio, non teño ningunha dúbida. E nós o que temos é que encher o camiño de xente e facer o posible para que a xente que veña pola Ruta da Plata e polo camiño de inverno pare en Lalín dunha maneira fixa en vez de parar por máis adiante ou máis atrás. Esa é a nosa loita. Por tanto, nos esta moción, Cristóbal, ímola votar en contra porque entendemos que o noso albergue teremos que facelo nós desde o Concello. De feito, está nun plan DUSI. Con respecto ao que me di aquí dos fondos DUSI, obviamente se van consultar, pero é que isto non sería posible, pero cando veu do COVID dixeron que nos proxectos europeos como DUSI, que iban permitir facer cambios, inda que estuveran cousas a medio facer, que iban permitilas para poder facerlle frente a cousas de potenciación, de fortalecer os tecidos productivos. Por tanto, obviamente, si hai gastado, demoleuse o colexo, demoleuse o vello, e máis fixose un proxecto, e máis preparouse ali algunha cousa máis. Eses cartos, obviamente, teñen que quedar garantidos. En todo caso, na Xunta de Goberno deste mércores, aprobamos a contratación de 3 contratos menores con 3 empresas para que nos faga unha proposta a que vai ir destinado ese 1.300.000 do DUSI. Eu comprometínme con vostedes, e así o vou facer. De feito, non sei se está posta a reunión. O venres está previsto unha reunión que as 3 empresas que eu non coñezo, son todas de fora, porque teñen que ser empresas especializadas que xa houberan feito cousas parecidas, porque senón sabedes o que pasa cas tarxetas e con todo. Entón, eu xa vos iba a propoñer, o venres que ven temos unha reunión cas 3 empresas que van facer o proxecto de o destino do DUSI, dese 1.300.000, onde está estes 400.000 euros que estamos do albergue. Así que vamos ter unha reunión con eles, vámonos coitar e máis vámonos coñecer. Eles teñen 2 meses. Eles teñen 2 meses para presentarnos un proxecto, despois presentánoslo aquí, nos decimos si ou non, e mandas ao Ministerio. E o Ministerio é o que di, oye, entón, isto tranquilo, que o segundo punto está contemplado neste paquete destas 3 contratos menores que fixemos. E o primeiro, home, é un tema político. Claro que podemos firmar un convenio, pero, a ver, eu que non llevo a pedir a Román é que faga unha cacicada, facendo 2 albergues oficiales no mesmo pobo. Outra cousa que nos dé unha subvención, vale? Outra cousa que nos dé unha subvención. Pero que faga o albergue, que nos dé unha subvención, podémoslo negociar, además podémoslo meter, podemos facer a pastilla cultural e pedir máis cousas, se queredes sentámoslo e negociámoslo, pero o que me gustaría é arrancar agora o proxecto que temos entre Mauro do DUSI e despois isto damoslle para adiante. Eu o albergue non digo que non. Se lle digo, eu prefiero que o fagamos privados, pero non digo que non. Por lo tanto, está o proxecto feito e perder o proxecto jódeme. Perdón, perder o proxecto pois non me gusta. Entón, intentaremos facelo. Xa lle digo, recortando moito, porque non podemos, o proxecto 1.169.000. Había que recortalo, había que baixalo, había que quedar aí en 700.000, pouco máis da mitad. E creo que se daba feito un albergue. O albergue tampouco ten que ter uns lujos asiáticos, Concho. Pero aí que quede claro, e eu aí non vos reprocho nada, xa vos lo dixen, e, por tanto, dentro da entente cordial na que estamos, Concho, é que o DUSI, os proxectos que había que facer, tuvemos que recortalos, porque aquí, de 1.800.000 que puña o DUSI, nos puñamos 2.500. Eso, primeiro que xa non podíamos, porque ahora mesmo que a lei que hai, xa non podíamos. O sea, non podíamos nada, non teríamos que quitar de fondos que non nos deixan quitar. Por tanto, non se podría facer.
E o resto, señor Fernández Vázquez, se podemos farémolo, e se podemos conseguir unha subvención para poder facelo compartido, nos poñemos unha parte, a Consellería pon outra parte, vestímolo santo o mellor posible, e a mellor aí sí que hai posibilidades. Eu non quero dicir que non, pero a moción, tal como ven, nos imos a votar en contra. Moitas gracias. Señor Fernández Vázquez. Algo porque, bueno, polo menos vostede di que non o descarta, pois xa nos parece un pequeniño avance. Pensamos que é fundamental, como xa se dixo aquí, por actividade por pasiva, solo para a recuperación dunha zona que históricamente aquelo era, vamos, o peor que había en Lalín, a pesar de estar prácticamente no centro. E, ademais, bueno, pensamos que é unha oportunidade para o futuro inmediato a nivel económico, porque iso ten unhas repercusións económicas no casco urbano, pois, ou terías moi grandes. Pensamos que podría ser compatible con esa visión da vila que decía Rafa que tiña o PP, pero xa estamos vendo que non é así. Usted fala de que eso debe deixarse á iniciativa privada, o negocio, que aquí xa hai un albergue. O albergue que temos en Lalín está na Laxe, ten a capacidade que ten, a influencia dese albergue sobre o que é o casco urbano de Lalín, sobre a economía do casco urbano de Lalín ou de Lalín en xeral, pois eu penso que é mínima ou casi nula. Non hai que comparar cun albergue que estuvera aquí que ten outra capacidade que está situado no centro da vila. Por lo tanto, creo que non se poden comparar as cousas. A iniciativa privada sigue tendo opcións para facer albergues. Solamente dicir unha cosa, que o proxecto foi feito na Laxe, porque pasaba por ali o Camiño da Plata, e uníase ali o Camiño de Inverno. Entón, para facer un cruce por Douro. Foi por eso que mira que non nos dou traballo, que agora arrepíntome. Hombre, claro, está o problema. Pero daquelas, o Xacobeo estudiou e dixo, mira, aquí ven o Camiño da Plata, aquí xuntas o de Inverno, que, por certo, estaba sin recoñecer daquela, sabíase que se iba a recoñecer, pero non estaba oficializado. Entón, como ali se xuntaban, no cruce de camiños, dixo, veña, no cruce. Compramos ali unha casa bella e a mí que me dera iso metido no casco urbano, non teño dúda ninguna. Pero tamén tiñemos un problema ca a variante. Ao facer no casco urbano po do inverno pillámoslo ben, pero é que o camiño de metendo o albergue en Lalín case obligábamos a que a xente viñera a do Camiño da Plata por aquí. E tamén íbamos ter problemas con tensión, votos, etc. Dicir, a ver, non era fácil a decisión. Ben, en todo caso, o proxecto que ten o importe que decías, albergue, a rúa e os espacios... Non, a rúa é aparte. A rúa é aparte. Non. A ver, a redacción do proxecto costou 57.000 euros. Sí. E a denominación é albergue, rúa e espazos. Sí, pero despois a rúa vai a 268.000, que é a que está se licitando. 268.000, donde dos fondos FEDER poñense 200.000 e 67.000 de fondos propios. E esa está se licitando neste momento e respetámola tal como tiña del vosso proxecto, que senón isto vai, en teoría, así non vai a 1.100.000 e pico, así vai a 1.300.000 e pico. Pero, en todo caso, esa cantidade que te dicías do proxecto, creo que ese proxecto, evidentemente non se refire só ao albergue en sí, o albergue son os 449.000 euros. Non, o albergue é 1 millón, o albergue solo é 1.696.000 máis o proxecto. E logo a cantidade que retiraste non é o total? Non. Do que é o albergue, non do proxecto. O albergue vale 1 millón. O proxecto que fixo a empresa da Unsión, que foi que ganou o concurso, vale 1.609.883,74. E o proxecto é a parte, e a dirección de obra é a parte. Bueno, pero ese proxecto engloba o que é o albergue, o que é a rúa e o que son os espazos. Non. Pois... A rúa non, a rúa vai a parte. A rúa ten proxecto a parte e execución a parte. E o albergue ten proxecto e máis execución. Pois a mí os datos que me pasaron dese, pero bueno, eso é igual. Bueno, pero caso, tal como se manifestou aquí xa, tamén non habería ningún problema e vemos razonable que pois esas cantidades evidentemente pois a mellor hai que reducilas. Pero insistimos en que non se debe perder esta oportunidade e non se debe desgotar e facela en canto se poida. Aí o fallo, Cristóbal, foi se puxestes 400.000 euros, dicirlle ao contratista, ao autor do proxecto, tes 449.000 euros para facer un proxecto por isto nin un euro máis.
Entón, houbera quedado un proxecto moito máis cutre, sin duda, pero estaríase facendo, seguro. Bueno, en todo caso, o financiamento, se a través de convenio, do que sexa o financiamento da Consellería, non se debe desbotar en ningún momento e, sobre todo, non se debe desbotar definitivamente este proxecto. Por lo menos que nos sirva para manter isto vivo, aínda que agora nestes momentos por votedes en contra. Pero, repito, isto é unha oportunidade que non se debe perder. De acordo. Paco, alguna cousa? Breviño, por favor. Sí, no, con tristeza escoitalo a vostede porque, bueno, a min quédame claro que non o van facer. Vostede resalta cara aos medios, eu non digo que non, e eu o gallá me equivoque, pero eu estou convencido que non o van facer. Teremos que retomalo dentro de 3 anos, cando cambie o goberno, porque desde logo estou convencido que vostedes non o van facer, por iso lle digo que o escoitei con tristeza. E tamén lle digo exactamente, claro, falar de liberalismo, claro, e dicir que o que poda facer o privado non o faga o público, claro, así nos vai na sanidade, por exemplo. Pero, vamos a ver, é unha tristeza, verdad? O tema da laxe, a ver, o camiño de inverno é no 16, cando se aproba oficialmente. É reciente, do ano marzo do 16. Oficializouse máis tarde de cando viñamos ao Algarve. O Algarve Claro, por iso digo que estaba falando diso, estou dicindo o camiño de inverno, oficialidade marzo do 16, se non me equivoco, e se non por aí andará. Bueno, digo, con un potencial, insisto, brutal, que nada ten que ver co da laxe. Eu sempre defendín que os dous son moi interesantes e que ademais o da prata e que este na laxe non hai que tocalo porque xenera riqueza por esa ruta, pero o de inverno é moito máis atractivo neste momento polo seu potencial e porque falemos en plata, porque atravesa o centro da vila, e por iso ten un potencial brutal. Claro, facer a disyuntiva de que, claro, a iniciativa pública neste caso vai contra a iniciativa privada, pois é falsear os datos. Eu creo que en todo caso é moi beneficiosa para a iniciativa privada e para o conxunto, quer dizer, porque albergue sería un motor que beneficiaría a moitísimo tecido económico do noso concello, hostelaría, comercio, etcétera. O que a mí me dá a sensación é que aquí, por algún hostaleiro en concreto, que todos sabemos do que estamos falando, se ten paralizado un proxecto tan atractivo. E un proxecto que eu xa yo dixen na intervención anterior, dixeno nas reunións que mantivemos, que me parece obrigatorio reducilo económicamente. A mí me parece un proxecto que a día de hoxe, coa situación económica que hai, é insustible, pero que desde logo, por iso lle digo, que eu creo que hai que reformulalo, pero reformulalo para facelo viable e que sexa unha prioridade deste goberno. Insisto, que eu confío que o 12 de xullo exista un novo goberno na Xunta que non sexa evidentemente o que hai e que nos abra novas posibilidades, non nese sentido. Pero, de verdade, eu lle pido que reflexione, porque é moitísimo máis lesivo para que un ou dous deste pobo sigan mantendo un estatus de privilexio respecto aos peregrinos, non pode ser que a inmensa maioría do pobo de Larín, hosteleiros, comercio, etcétera, se vexa privado dun motor que atraería moitísima xente. E máis, todos os estudos que hai do camiño de inverno precisamente destacan a capacidade que é o camiño con máis gasto que se fai por persoa, que digo, ca capacidade económica da xente que descorre del. E insisto, no modelo desta nova normalidade, entre aspas, van aínda ter moito máis potencial os camiños, e eu creo que precisamente teríamos que apostar decididamente por eles, pero bueno, vexo que vostede non o vai facer. Non xogue a pitoniso porque... O gallá me equivoque, pero creo que non. O mellor equivócase, pero facelo de outra maneira, non como estaba previsto. Totalmente de acordo. Señor Cuña, para terminar. Bueno, sorpréndeme que se abrise, non vou entrar en profundidade, pero que se abrise un velón sobre o debate ideolóxico sobre liberalismo ou non liberalismo, ou liberalismo,
na xestión municipal, porque por esa regla de tres aplicándoa hai moitos servicios que se poden privatizar en este Concello e mellor salía máis rendible, que sei, por exemplo, a xestión da Lingarena, non? Hai cousas que se vostede quere practicar unha política liberal que é absolutamente lexítimo, que eu en parte en algunhas cuestións podo compartir, en outras sen dúbida non podo compartir. Parte da argumentación quitouma Paco Vilariño no sentido de que estamos vendo que está pasando precisamente co debate sobre a sanidade pública e a sanidade privada. Ese é o mellor exemplo que se pode dar precisamente para este debate. Despois, con unha certa habilidade dialéctica que eu intento cando menos estar á altura, digo de vostede, intento estar á altura tamén en canto a habilidade dialéctica, vostede intentou desviar un pouco o debate sobre o iso e sobre os custos engadidos que podía ter da Caixa do Concello. Hombre, decía, antes falaba de Marx, pois ora vou falar de Winston Churchill, que decía que a mellor dieta para un político era comerse as súas propias palabras. Estamos diante dun rexidor que apostou legítimamente, pois, mellor pola Lingarena, que pode costar 7 millóns de euros, ou pola propia Casa do Concello, que axudado por outras administracións, pode costar 15 millóns de euros. Pois claro, que a veces hai que apostar por este tipo de proxectos. Non é a primeira vez que pasa en la Liga, non sería un escándalo dende un punto de vista económico que o Concello fixese unha aportación importante tanto a proxectos como a Avenida Xosé Cuíña ou ao albergue. Eso está dentro das posibilidades porque se ten feito aquí con outro tipo de proxectos. Polo tanto, esa liña argumental de intentar desviar a vostedes estaban deixando o Concello en unha situación a que iba a ter que poñer en riba da mesa moitos cartos, eu creo que non vou decir que non teña vostede legitimidade para decilo, pero dende logo non é o mellor exemplo para decilo. E insisto que respecto as decisións que tomou no pasado en este sentido, poida compartilas ou non. E despois, seguindo tamén un pouco a liña argumental do propio Paco Vilariño, hai amplitude de miras porque se é certo que os albergues poden ser un negocio privado e que é lexítimo que cada un abra un negocio privado, dende logo se este albergue o fai o Concello, eu insisto que é un motor económico non só para o Concello que lle deixen 4 euros ali os peregrinos que van, senón para restaurantes, para carnicerías, para panaderías, para hasta cá. Un pouquiño é que son as 2:30 e quedan dúas mocións de Paco Vilariño e dúas por urgencia. Sabe vostede que eu son con diferencia o máis breve. Luego se pregunta, alcalde, despois disto paramos, Claro. Dou por rematada a miña... O secretario xa non aguanta máis. Sí, bueno, eu en solidaridade cos... Vimos as 4, vamos a comer e vimos as 4. En solidaridade coas áreas gastronómicas do señor secretario, procedo a rematar a miña intervención dicindo que aposten polo albergue porque eu creo que vou para a economía de Lalín. Moitas gracias. A ver, eu solo soliñar, pola miña parte, ratifícome no que dixen antes. Eu creo na iniciativa privada e, por suposto, que apostarei por ela. Unha das que queremos facer é o tema do alumeado público. Non somos capaces de controlalo cos técnicos municipales, non somos. Por tanto, non damos feito unha eficiencia enerxética real. Paco, non van os tiros por aí. Eu sei que ao mellor non me crees e non te dou convencido, pero non van os tiros por aí. O feito de que unha persoa que teña que ver políticamente connosco teña un negocio deso, asegúroche que non me condiciona para nada, pero para nada. É máis, eu estou animando a moitos outros que veñen falar comigo que por favor que se metan. A ver se houbéramos dous negocios máis, distintos, obviamente distintos desas persoas. Por tanto, Concho, aquí xa veredes como hai para todos. En Porto Marín funciona, como se chama, en Palas funciona, en Melide funciona. De todas maneiras, xa digo que non o descarto, obviamente modificando, yo a mellor facendo algún tipo de outra cousa e tamén vendo un pouquiño como vai agora despois desto do Xacobeo. E Cristóbal, por si quere rematar, para tal e votamos. Vamos a votar entonces votos a favor, a oposición ao completo, abstencións, non hai, en contra, o Goberno queda rexeitada por maioría. Vamos co punto 20. Alcalde, hai que parar, Hai que? Que hai que parar, Pero vamos agora, ainda son as 2:20. No, pero faltan 4 e faltan recursos e preguntas, Pero agora por hora é moi cedo. Vamos lle dar un pouquiño máis. No, o sea, vamos a ver.
César, Vamos, queres no se parar un trata de momentinho? querer ir al baño, o sea, se trata de que aquí levamos desde as 10, salvamos 4 horas e media aquí. Ese que parar, eu digo porque Eu non vamos, sei, o meu senio pero é que chega onde chega quedan 4 tamén. marrobos e preguntas, quedan 4 marrobos e preguntas. A mí non me Bueno, veñas, pues en todo paramos e caso, vamos a comer e vimos logo. Si queres marcámolo a unha hora parada. Para mí non me veñas agora que chegan as do bloque que hai que parar, Pero, Eso dice, eu no. Señor Crespo, dito con todo o respeto, vostedes son expertos en levar pinchos aos sitios, pois podemos traer aquí a partir de pinchos aos sitios, aos mítines. Digo que poden traer o pleno algún tamén. Digo por si alguén ten algún tipo de... Aquí non se oi nada. Aquí non se oi nada. Bueno, vamos rápido e acabamos enseguida. Venga, vamos ca moción esta, César, e ao acabar esta moción do bloque, Vou facer o que está na acta, mirámola a ver. Sí. Vou facer o que está na acta. As tres acabamos, va. Sí, as 3 acabamos. Venga, entonces abreviamos un pouco o que poidas, Paco. Punto 20. Moción do BNG sobre a creación dunha comisión para elaborar a penalización das diferencias ruas do casco urbano. Ten a palabra. Sí, nada, nos quisemos traer aquí o que era esta proposta porque entendemos que é un debate que se está dando non en Lalín, que se está dando non en Galiza, sino que se está dando en todo o mundo, non? Un debate que os que, bueno, éramos xa moi defensores de como hai que racionalizar e quen ten que ser o protagonista no espazo urbano, pois desde logo co tema da pandemia por iso digo que se está dando este debate, non? E entre os efectos colaterais desta pandemia pois está ese debate sobre os espazos nos que habitamos, non? A importancia de cuidar a biodiversidade, o medio natural, non? E por que non dicilo tamén o resurdimento do medio rural, non? Como lugar de residencia que pasou a ter non despois deste confinamento unha maior importancia incluso dos xeitos de produción e é máis que evidente a reflexión sobre como nos organizamos nos cascos urbanos e na nosa relación co conxunto da contorna, non? Por lo tanto, nos entendemos que en Lalín é un concello, bueno, seguramente eu non quero facer afirmacións que non sexan coherentes de argumentar, pero sí que me atrevo a dicir que o Concello de Lalín é dos concellos da súa categoría que menos zonas humanizadas en termos de casco urbano ten, non? E que, polo tanto, bueno, pois o espazo urbano compre e é necesario comenzar pois, o que é unha auténtica transición e, por que non dicilo, unha auténtica revolución cara a facer vilas máis habitables, máis integradoras, máis saudáveis, unha tarefa que efectivamente ten que ser importante de romper as lóxicas que aquí se están cometendo depredadoras e privatizadoras do espazo público e que desde logo prime en primeiro termo a vida das persoas e evidentemente que esa mudanza se ten que facer cunha premisa fundamental que é a valentía política, non? E esa valentía política ten que situar as persoas no centro dese debate como prioridade básica e é por iso que facemos unha proposta clave, unha proposta que nin tan siquera queremos facer a proposta do BNG, onde podíamos ter unha proposta pechada respecto ás rúas de actuar, senón que o que prometemos é positivo, obviamente, de elaborar unha amplia penalización e unha humanización do noso Concello, de crear unha comisión onde estivera integrada por todas as organizacións políticas deste Concello con representación municipal, onde estiveran representados os axentes sociais, onde estiveran representados axentes económicos, etcétera, facer o máis amplia posible para que obviamente chegáramos a consensos que permitiran, máis alá de cambios de goberno, que eso perdurara no tempo e tivera continuidade, porque de nada vale 4 anos unhas rúas, despois chega un goberno e se suprimen eso, e que, polo tanto, ademais actúe, nos falamos de actuar en 3 fases, pero nun debate, obviamente, onde ten que primar son os novos tempos de distanciamento social. Un casco urbano como que padecemos en Lalín, unha vila profundamente macizada polo aproveitamento en clave urbanística que se fixo no boom urbanístico completamente indecente, onde se primaban os intereses especulativos e non desde logo outro tipo de modelo de vila, pois xerou que temos imposibilidade en moitísimas rúas de guardar a máis mínima distancia de seguridade e de distanciamento
que é evidente que nos novos tempos hai que garantir. Por lo tanto, nos facemos unha proposta en 3 fases, non, de actuación, e por iso non falamos de ningunha rúa concreta, porque entendemos que ten ademais que vir parello dun plan de mobilidade que lle dé coherencia a esta actuación, porque aquí ninguén está falando de suprimir o tráfico rodado, ni moito menos, pero que en todo caso actuemos en tres direccións, non? A primeira, obviamente, humanización de rúas ou tramos de rúas completos, outra que vaya no sentido de suprimir lados de estacionamento que evidentemente sinalizado a posteriori permita ampliar o ancho das beirarrúas para permitir e gañar ese espazo, e un terceiro caso que incluso se poda suprimir nalgúnha rúa algunha dirección para ampliar evidentemente ese distanciamento social. E nós entendemos que este é un debate que vostedes sabemos que non lles gusta. Ahora fixeron, pois por o fin de semana algo máis para a galería que crendo nel. Nós no BNG somos, temos moi claro que as cousas de fin de semana non garanten moito futuro, pero que por eso falo de valentía a hora de poder actuar sobre esta cuestión, non? E que precisamente isto vaya parello, que son actuacións complementarias de reducción de velocidade, primando sempre o tráfico peonil, o que poden ser cuestións de direccións, que isto non son cousas que está inventando o BNG de Lalín, isto son cuestións que están funcionando en moitos concellos, os que estamos propoñendo, e ademais con moito éxito, non? Como circular na mesma dirección para permitir precisamente ese distanciamento. E nese sentido vemos que ademais, por iso lle falaba que o noso concello ten a pouca honrosa distinción de ser o concello que menos se actúa nesa dirección. Vemos como incluso, xa non digamos, vilas ou cidades completamente referentes, non? Como o modelo de Pontevedra desde fai moitísimos anos e que nada ten que ver con esta pandemia, pero obviamente ten unha resposta moitísimo mellor por ese traballo feito. Pero ver como cidades como como Vigo, que actuou nesta pandemia sobre 70 rúas, ver concellos, veciños como da Estrada, de Silleda, que desde logo son moito máis ambiciosos que somos nós. Se vostedes teñen pánico a contestación social, e isto parece o debate que vimos anteriormente do albergue, parece ou vostedes queren facer creer que é contraproducente para a economía. Todo o contrario, facer que as rúas, facer apostar por un modelo moito máis humanizado, que fai é xerar tamén riqueza tanto o comercio como a hostelería, cun sector carca, cun sector rancio, cun sector que entende só o aproveitamento do espazo público en función aos seus intereses privados, pense que lle é perjudicial para o seu negocio, desde logo non xustifica que o conxunto da sociedade se vexa marxinada e que desde logo parezca o actual diseño que temos no noso casco. Claro, chegando con estupor, como vimos, e saiu estes días dos compañeros de Compromiso, cando vostedes, incluso nunha reunión cos taxistas, chegan a ofertarlle volver a instalarse na Praza da Igrexa, un auténtico despropósito que eu non quero nin imaginarme que eso chegue a bo porto, non? Por lo tanto, eu creo que insisto, a proposta é sincera, como ven, non é unha proposta nin concretada en rúas, ni moito menos, porque pensamos que temos que sentarnos a facelo, pero facelo xa, e que esta comisión se debía constituir o máis aberta posible para que, desde logo, o modelo de casco urbano sexa un modelo ben distinto ao que a día de hoxe padecemos e que, ademais, levamos a dirección contraria que todos os concellos, vilas, cidades de igual, de menor categoría e poboación que a nosa, non? Por lo tanto, eu creo que é evidente que algo que vostedes están equivocando neste sentido. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista.
Ben, pois eu vou rapidiño para ser moi breve. Nós imos estar sempre de acordo con iniciativas que impliquen dotar de máis espazos ás persoas. Bueno, se me permitides, vou ler un fragmento dunha opinión de Tania Varela, que se publicou en Diario Público, que é unha moza larinense, arquitecta e urbanista, que se tivo que buscar a vida fora do pobo. Di así: Tania Varela hace hincapié en la necesidad de naturalizar las ciudades y recuperar para el peatón espacios tradicionalmente ocupados por coches. Varela reivindica la ciudad de 15 minutos. Una ciudad en la que el ciudadano encuentre los servicios indispensables en un radio de 15 minutos es una ciudad sostenible y que genera vecindad. Non se pode explicar mellor. E la LIN entra perfectamente neste modelo. Temos miles de prazas de aparcamento, o anterior goberno reabreu o parking. En definitiva, creo que debemos mirar ao futuro, e o futuro, ao final, pasa por ter máis espacios para a xente e menos para os coches. E démonos conta moito máis agora, con esta pandemia e co tema do distanciamento social. Nos fixemos as nosas propostas, o goberno xa as viu tamén, deron un primeiro paso, pero creo que temos que ir moito máis alá e ser moito máis ambiciosos e non seguir vendo como outras vilas como Silleda que nos levan a dianteira. Estamos, por suposto, dispostos a avanzar en conxunto e dispostos a participar nas comisións ou no que se estableza. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Bueno, a posición de Compromiso é máis que coñecida. Nos suscribimos a moción, que é ambiciosa por parte do BNG, e, polo tanto, apoiámola, e tamén pareceme moi axeitado o que acaba de citar a voceira do PSDG. O debate é moitísimo máis de fondo, e non quero quitar moito tempo ao señor secretario a este pleno, pero decir que, dende logo, creo que sería cando menos intelixente que esta corporación, con os técnicos axeitados, se sentase a falar polo miúdo de algo que eu creo que sería bo para a economía de la LIN. Eu sei que é unha cuestión de valentes, non de irresponsables, de valentes. E estou convencido que o señor Rexidor, cando leu estes días que había 500 firmas de comerciantes protestando en a estrada contra o peche de rúas, valorou unha balanza a rendabilidade política deste tipo de cuestións, non? Porque encenden a unha parte do comercio sempre. Quero dicir, da igual que sexa vostede o Rexidor, que sexa eu, que sexa calquera outro. Sabemos que son cuestións sempre complicadas en este sentido. Agora, eu non podo estar máis de acordo co que di o portavoz do BNG en esta cuestión, porque hai modelos de vilas e cidades nas que se demostra que efectivamente é bo. E eu creo que en la LIN temos que avanzar en ese sentido, e que o goberno de Quenda, nós fomos valentes en este sentido, pero o goberno que está en este momento ten que tamén, a veces, saber que o que pode ser un pouco de contestación ao principio, porque este tipo de cosas sí que as faría ao principio dos mandatos, non ao final, porque poden ser un pouco suicida a medida, non o vou negar, por iso fixémolo nós ao principio do mandato. Ao final é bo para o conxunto da población, da veciñanza e para o futuro desta vila. Se queremos seguir tendo a mesma vila con unha pequena melloría de servicios que nos anos 90, pois supoño que o Partido Popular pode darnos decir estamos cómodos no modelo de la LIN dos anos 90. Ou podemos decir que podemos mirar para modelos que están funcionando, que son referencia absolutamente a nivel mundial, como é a cidade de Pontevedra en este momento, porque é o mellor para os nosos veciños e as nosas veciñas. Nada máis. Ben, pois nos vamos ser os elementos discordantes nesta discusión, sin dúbida. Miren, eu non pretendo darlle leccións a ninguén, pero tampouco me gusta que máis den. Antes de vostedes haber nacido políticamente, excepto Cristóbal, eu tiña esa mesma idea que teñen vostedes agora. Esforceime e fixen todo o que puden, créanme. Cando lle encarguei a Oliveira a escultura de abaixo, dixen, iso vai marcar o inicio dunha rúa peatonal, que é unha cruz latina, que vai ir hasta calle Pintor Laxeiro, e máis desde a cima da rúa A hasta Ramón Aller. Perdón, hasta Matemático Rodríguez. Iso eu tiño claro que tiña que ser así. E cando fixemos a rúa principal, o único que lle falta a paseo peonil é levantar o que é o tramo dos coches e máis do aparcamento ao outro nivel. Quedou preparado todo, ademais, encarguei especialmente ao autor do proxecto
que preparara todo para que simplemente con adoquines, poñéndolle un pouco de arena aos adoquines para que foran capaces de mover, a poder meter cablear e por aí non andar sempre levantando todo, con adoquines para deixar todo listo nunha única plataforma e facer nova a derriba. A realidade é que eu, así como vostedes puñeron unha cancela, eu tamén puxen unha cancela que está guardada aí, supoño, no campo da feira. Puxen unha cancela que se poñía ali onde a Caixa Pontevedra, puñase ali unha cancela, pactei cos comerciantes poñela o fin de semana, a ver como iba, no brao, puxémolo o fin de semana, empezou a xente a protestar, e ao final, pois, envainámola. Envainámola, non era así. Eu fun a todos os negocios un por un, preguntar, non me dixeron doio, fun eu a todos os negocios. En algún estuve unha hora ou dúas, daquelas, xa lle falo daquelas. Co cal dixen, bueno, a idea é boa, e a idea ten que terminar callando, pero non é o momento, é a parqueina. Así de sencillo. Non teño que ocultar nada a parqueina, porque non é o momento. Pasou como cas concentracións. Ahora, por exemplo, hai dúas parroquias que queren a concentración parcelaria e cando estuvemos para recollendo firmas non a querían nin para atrás. E agora están presionando para, por favor, que as decreten. E, sin embargo, antes non a querían. Isto vai pasando co tempo, e seguro que algún día haberá o clima adecuado para que así sexa. Ora ben, o plan que pretende Paco Vilariño, que pode ser moi ambicioso e que seguro que no seu partido, así como el fai conjeturas sobre o meu, pode facer sobre o seu, e dixeron, como Pontevedra temos tanto éxito con esta penalización, vamos convertilo nunha marca BNG e a ver se vamos extender por el mundo mundial. Vamos a coger nuestros apóstoles e ponerlos a predicar en todas as urbes de Rodeiro para arriba. Entón, bueno, eu se cadra tamén faría o mesmo, se fora do BNG, non digo que non, pero este debate agora non quero sometelo porque non está la LIN preparado e, sobre todo, porque saben que foi un elemento de debate na campaña anterior e eu dixen o que dixen e non me quero desdecir. Así que eu creendo, como creo, na penalización, tamén creo que hai que poñela cando se den as circunstancias. En este momento, la LIN non está preparado para esas circunstancias, señor Vilariño. E mire, doime dicirlo, pero o BNG de Selleda dame razón, porque de algún xeito ven a decir que lle din os das aldeas que se está pechado, que non queren baixar ao pobo porque non sei que, non sei canto. E aquí a xente das aldeas, non só de la LIN, sino de Dozón, de Rodeiro, veñen comprar o casco. E se está pechado, sabe que pasa? Vanse ao Jale ou vanse ao Carrefour. Eso é unha realidade. E despois que tamén o comercio non está nada bollante como para poñerlle un hándicap, que en teoría tiría que ser ao revés, pero aquí que a xente, como non está feita, e o que ven mercar quere aparcar cerca, e se é posible enfrente, pois pasa o que pasa. Por lo tanto, mire, eu non o vou a engañar. A min gustaría, por suposto, xa me gustou, defendino con pasión. Levei autobuses de xente á calle Paseo de Ourense, levei autobuses de persoas e de comerciantes a Coruña. Fixen todo o que puden humanamente para convencelos de facer esa columna vertebral como primeira fase, a columna vertebral, esa cruz latina, como primeira fase da penalización de la LIN, que a idea de algún día meternos na Rúa A, meternos incluso nunha parte de Matemático Rodríguez, non tiña ninguna dúbida, eu tiña un plan pergeñado na miña cabeza. E aborteino polo que lles acabo de decir. Por tanto, a idea, señor Vilariño, é boa, a idea pode valer para outro tipo de poblacións, pero para a LIN neste momento eu considero que non vale porque non a queren. Nin os paisanos que baixan a la LIN, nin o comercio. Por lo tanto, o sea, ti non podes impoñer unha cousa que a queiran o 20% da población. Non podes impoñela porque nace morta. Nace morta. En Pontevedra é distinto, porque en Pontevedra é unha cidade cunhas connotacións totalmente distintas, e o que funciona en Pontevedra non funciona en la LIN, e teñen os habitantes que teñen e nós temos os habitantes que temos. Eles teñen uns habitantes urbanitas no amplio sentido da palabra, e nós temos uns habitantes da aldea, tamén no amplio sentido da palabra, e a moita honra. Por lo tanto, é o que é. Nos aquí os das aldeas veñen a la LIN a comprar, non veñen a pasear o canciño. O que teña que pasear un canciño é máis fácil. Ben, eu remato. Este papel que eu expuxen aí é unha comparativa no tema do USI, para que o teñan, porque me fixeron a mí, que me gusta, teñeno aí, é máis para convocalos cas empresas que o venres vamos ter a reunión con esas empresas para dicirlle o que queremos do plan do USI, para que elaboren o proxecto e despois sancionalo. Ben,
Paco, se che parece, remata ti e xa non intervimos máis porque senón o secretario desesperas. Entón, remata... Sí, brevemente. Eu cito Pontevedra como un referente mundial, pero eu insisto, e os que me coñecedes, sempre penso que cada concello ten que ter o seu modelo, ningún modelo é exportable. Quero dicir, podemos falar de Pontevedra como unha cidade, podemos falar de, non sei, de Allariz, do que queiramos, pero cada un ten que facer o seu. O que non podemos é copiar un e traelo aquí, non? Porque cada casco urbano ten as súas características, que é do que está falando o BNG nesta proposta, para facer un estudio e unha proposta seria entre todos, non? A min, claro, aquí volvemos ao debate falseado de humanizar, patronalizar, chamémoslle como queiramos, que pues ten efectos negativos para a economía. Pero es que hai algún estudio que justifique iso? Ou eso só pasa en Lalín, porque que igual, cuidado, que igual en Lalín somos uns campeóns e o que noutras rúas se convirte en rúas que aumentan o seu valor, os baixos comerciais, os edificios, os comercios teñen moita máis venta, porque, obviamente, a xente, se pasea tranquilamente e con seguridade sobre a través dunha rúa, pois vai pasear moito máis por ela e evidentemente vai facer máis compra. Quero dicir, alguén coñece algunha zona comercial importante que non este humanizada? A que non? Pero entón, por que estamos mantendo esa mentira de que algo contradictorio? Onde están esos comerciantes con carné de vostedes que a nós, cando pechábamos as rúas, poñían, armaban la de Dios, e vostedes, por exemplo, que me está vindo a cabeza no Nadal, con ese mercado de Nadal que fixeron tan cutre, todos aqueles días pechados, toda a rúa, e ninguén dixo nada. Entón, a eses comerciantes, que pasa? Saen cando goberna un e cando gobernan outros non lle é perjudicial? Ou vostedes cando pechan rúas é beneficioso e cando o resto pedimos un proxecto? E ademais aquí é que non estamos debatindo, insisto, modelos de patronalización ou non. O que estamos debatindo é un novo escenario que ven derivado de COVID, que necesitamos espazos para as persoas onde nos podamos permitir distanciamento social. Pero se aquí temos un montón de rúas que non cumplen ningún mínimo establecido por lei no seu ancho. Eso é o noso casco urbano. Pero a quen de nós realmente pode non convencerlle isto? Estamos falando, ademais, que Lalín ten unhas características claves para poder levar adiante un proxecto tan ambicioso. E falo do estacionamento. Falábamos aquí de Pontevedra. Pontevedra ten un serio problema de estacionamento, por exemplo. Quero dicir, vas ao parking ou non tes. Aquí temos, desde logo, un estacionamento gratuito, como é como é o campo da feira e como é o subterráneo, por decirlo así, a Aldea Grande, que o anterior goberno fixémolo gratuito en horario comercial. Vostedes o van facer 24 horas por promesas, é completamente falso, e eu sigo asegurando que é falso esa promesa que vostedes fixeron e que unha vez máis a van incumplir, non? Pero que en todo caso temos dous gratuitos. Temos dúas áreas, como é a do Reguiriño, a do Agro de Linda Arriba, cunha capacidade brutal de estacionamento. Calquera desos estacionamentos estamos falando que nos sitúa de 3 a 4 minutos no centro da vila. Pero con esos condicionantes a que lle temos medo? A presión de certos comerciantes que obviamente amosaron que dá igual, que dá exactamente igual o que se faga, porque non depende do que vaya ben ou mal esta aplicación. Ou vostedes están condenando o conxunto da poboación, como vimos co albergue, porque 2 ou 3 persoas do seu partido non queren e están radicalmente en contra de humanizar as rúas para o disfrute do conxunto da poboación. Ou vostedes, neste momento, como condenan a poboación de Lalín, como condena a poboación de Lalín a non ter o mínimo garantía para distanciarnos ao respecto. A min, de verdade, que vostedes se neguen xa de inicio a constituir esta comisión, outra cousa que a constituíran e depois non chegáramos a acordo, pero xa de inicio me di claramente por onde van, e o modelo que vostedes teñen, insisto, é un modelo máis rancio que ninguén dá igual. O partido que goberne dá exactamente igual. O partido que goberne é o proxecto que teñen de vila en Lalín é o proxecto máis rancio, porque é situarnos
e que nos anos 80, onde desde logo, cando todos evolucionaron nun sentido, insisto, Lalín sigue a cola absolutamente, e pensando que aquí alguén vai deixar de mercar algo se non sitúa o seu vehículo pegado á porta do establecemento que sexa. Eso é completamente falso. Dinámicas de poñer no centro a poboación e non os vehículos demostran clarísimamente estudos que esta administración local pagou e non estudos baratos, que de feito penso que a través da EDE, se non me estou equivocando, non fora o estudo aquel que fixera, como se chamaba, efectivamente, fora a través da EDE, se non me estou equivocando, digo para non meter a EDE se non tiña, demostraban desde logo que era unha vía que era para seguir sí ou sí. Resulta que os únicos que defenden que non hai que ir por esa vía é este goberno municipal. Pois, bueno, pois é outra das cousas que, como dicía outro, disfruten o que votaron. Moi ben, moitas gracias. Como é moi tarde non lle quero entrar. Mire, o modelo desta casa foi durante moitos anos, menos 4, foi o que foi. E o resultado é o que é. E compárenos con outros povos, non lle temos nada que envidiar, Por lo tanto, estamos moi orgullosos. Que sistema rancio, pero vostede que se cree rancio? Rancios son vostedes que en 4 anos non sei que carallo fixeron. Desde logo, menos que a nos. Por lo tanto, o modelo que hai en Lalín, con os seus virtudes e con os seus defectos, si o fixemos desde o Partido Popular. Polo menos que as políticas do Partido Popular. Así que o de rancio, mire, vaya por aí por fora e pregunte por Lalín. E ese Lalín, do que lle falen ben ou mal, atribúllanos unha parte a nós. E outra parte moi pequeniña a vostedes. Ben, vamos a votalo. Hombre, é que vamos a ver, é que eu respetaba non falar máis, pero o modelo rancio do PP e logo que gracias a dous outros comerciantes co seu carné, pero vamos a ver, aquí non nos conocemos todos, que carné nin que leches, home. Eu pido que que carné nin que leches, é que bueno, é que queredes sacar a un das casillas. No, bueno, eu creo Dous outros comerciantes con carné do PP, dime cales, porque eu non sei nin cales son a quen te refieres. Eu creo que porque a mellor igual te equivocas, O debate igual algúns que ti por dentro da órbita do PP igual hasta traballaron para outros, desde logo para nós non, Por tanto, non te equivoques, E creo que ao mellor aí tes mala información. Ao mellor tamén a teño eu, Pero eu non sei que comerciantes do PP, non o sei, de verdad. É que capitanín aí non. Aí non a quería ninguén, nin propios nin extraños, así de sencillo. Motivo polo que nós dixemos na campaña electoral, sin engañar a ninguén, que íbamos quitar a cancela, non engañamos a ninguén. Pero entón por que está despechando agora a fin de semana un par de rúas? Por facelo para Explicámoslo por activa e por pasiva. Ben, vamos a votar a moción do PSOE, nós estamos en desacordo. Votos a favor da moción? A moción do PSOE? Perdóname, a moción do Bloque Nacionalista. Votos a favor da moción de Paco Vilariño, do Bloque Nacionalista Galego? A oposición? Abstencións? Non hai? En contra? O grupo do goberno queda rexeitado. Imos que a última moción sobre o reparto de mascarillas. Ten a palabra. Eu pensei que hoxe iba a ser un día de consensos, pero sabes que non... Hombre, consensos sí, pero tamén que ti que queiras que nós temos calados dicíndonos que gracias a comerciantes do PP que non hai tal, dicindo o modelo rancio do PP, oye, iniciativa, a mí o debate non me importa. O modelo rancio do PP non é para tanto. Mira, eu teño que nas comisións informativas a este respecto teño redactado como quedamos o cuarto punto, que sería instar ao Goberno, teño dúas modificacións. No punto 3, solicitarlle a Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra sería engadir a Diputación de Pontevedra a posta en marcha dunha liña de axudas para facilitar a adopción de negocios, e un punto 4 que sería instar ao Goberno do Estado a que reduza o tipo do IBE sobre as máscaras como produto sanitario básico e que inclusive se estableza a posibilidade de que pudesen ser cubertos pola Seguridade Social, cando menos no caso de persoas con dificultades económicas para poderen asumir a súa adquisición. Vale, digo, con estas modificacións é unha moción que traemos... Pero, Eva, non lle eches que as mascarillas xa non teñen IVA? No, dos hospitais. A das? Claro, pero as mascarillas non teñen IVA para nada, ou teñen? No. Sí, para xente individualmente, claro que ten. Sí. Pagas con IVA, sí. Bueno, entón, a cuestión é que, bueno, aquí o que propoñemos é tamén unha moción relacionada con nova situación, non? Que sería, por un lado, garantir, xa que, bueno, todo o mundo coincide nos expertos, que a mascarilla é algo preciso para obviamente combatir o COVID, polo tanto é algo que hai que garantir.
desde a administracións como un xeito efectivo de loitar contra ele que non se transmita. A ninguén se nos escapa que non se convertiron en obrigatorias porque non había suministro, non se podía garantir para que iso foi obrigatorio, pero calquer persoa con un mínimo de coñecemento sabe que é efectiva e que, polo tanto, todo o mundo debía levala. A día de hoxe, cando o goberno optou por, non o poño sinalizado porque me van dar, porque non neste momento non está garantido, pero que en todo caso sí que puxo xa nesta última semana creo que foi e acertadamente a obrigatoriedade de leválas cando non se garanta o distanciamento mínimo, non? Por lo tanto, nos entendemos que hai que eso, desde a administración e desde a Xunta, como quen ten as competencias na materia, pois a través da garantir ese reparto, un reparto regulado e un reparto garantido a través da tarxeta da seguridade, dos Sergas, non? Evidentemente, que neste momento esas mascarillas non entendemos co Estado. Paco, eu pediría que veras, en principio eu creo que vamos estar todos de acordo, entón... Pero queres poñer só o que estou dicindo? Sí, pero estamos de acordo, home. Sí, pero digo que... Home, é que... Non me entendas mal, É que o secretario desespera, se ten razón. Pero como ten razón? Se o secretario... vamos a ver, pero es que si queres falamos aquí... eu, de verdade, señor secretario, eu lle pido que aguante este debate, que supoño que é polo que cobramos aquí algúns, digo eu, non, porque non terá por 10 minutos. Simplemente dicen que podemos volver. Podemos hacer un descanso y en media hora volvemos. O volvemos a la tarde a las 4. A mí me da igual. De 10 minutos. Porque si non me vai obligar... Paco, termina, por favor. Claro. E que a ver, se chegan as mocións do BNG, eu non vou poder defender as mocións. Entón, a cuestión é que, obviamente, sí, entendemos que claro, está exento de IBE cando é para administracións ou obviamente, para a sanidade, pero non para a xente individualmente. Se estamos falando de certas, a mascarilla máis asequible, non? Que ao final, non é certo que sea máis asequible, porque en período de tempo igual é máis asequible comprar outro tipo delas, pero claro, a quirúrxica, ten 4 horas de duración, non? Se botamos as contas cantas precisamos para afrontar só un mes, pois hai moitísima xente que non se pode permitir ese gasto, non? Por lo tanto, entendemos que o IBE, que o Estado non se pode estar beneficiando de cobrar un 21% de IBE nun servicio esencial falando dunha pandemia, polo que estamos falando de que se elimine ese IBE. E depois algo tamén fundamental que quero, por iso non quero rematar sin decirlo, que a Xunta de Galiza e a Diputación abran unhas líneas de axudas que xa moitísimos, negocios se meteron nese gasto, un gasto moi importante nestes momentos tan delicados, que é para precisamente adaptar estes negocios de hostelería, comercios, calquer tipo de negocio do que estemos falando, que requira adaptarse aos novos tempos. Estamos falando de xeles, estamos falando de sinalética, estamos falando de mamparas, de moitísimas cousas que desinfección, etcétera, que supoñen un gasto e que a min, precisamente, moitísimos xente que ten negocio na LIN me está dicindo cifras que se está gastando para adaptar o seu negocio a esta situación e que, de verdade, suponlle un pau grande, non? Por lo tanto, entendo que sería moi importante que se fixeran axudas destas dúas administracións nesa línea, non? E xa remato. Gracias, Paco. Por favor, o máis breve posible. Eso é... Nada, nos imos votar a favor, obviamente, e todo o que sexa beneficioso para os veciños como para os negocios que sí que é verdade que están facendo un gran desembolso para adaptar os comercios, os bares, os restaurantes e todo isto a nova situación e que lle axude un poquinho. Non sigo porque senón... Moitas gracias. Ten a palabra Ana Varela, compromiso. Por compromiso. Si, hola, bons días. Eu tamén vou ser breve dadas as horas que son. Desde a nosa formación apoiamos e compartimos como non as medidas que hoxe aquí os compañeiros do BNG presentan para paliar os efectos que desgraciadamente os nosos veciños e veciñas de la LIN están nestes momentos a sufrir e tamén os nosos comerciantes e negocios que a duras penas moitos deles poden volver a abrir ou están abrindo
as súas portas e que, ademais, para facelo, pois se ven obrigados a levar a cabo uns protocolos e unhas medidas de higiene e desinfección que, como ben decía Paco, en moitos casos son gastos que ahora mesmo pois moitos deles non poden ni sequera asumir. Entón, pois, por suposto que nos apoiamos estas e outras medidas que se poidan poñer encima da mesa, que vexamos modelos que se están tamén a desenvolver noutros povos e incluso noutros países, como pode ser, por exemplo, o caso en Portugal, que xa hai expendedoras de mascarillas e creemos que tamén pode ser unha boa axuda para este caso que comentaba o compañeiro, de que a unha familia pois lle está supoñendo un sobrecoste nestes momentos o sair á calle con mascarillas. E, dende logo, que temos que buscar nesta situación que todos estamos a padecer, buscar e adoptar medidas para intentar axudar aos nosos veciñas e veciños e non, pois, falar de outras cuestións como se falou antes, como o tema de privatización e así. Vale, pola miña parte nada máis, grazas. Moitas gracias, Ana. Eva, brevemente, por favor. Nada, nos pola nosa parte decir un pouquiño, falando do que se comentaba antes, por parte da Xunta de Galicia estuvo enviando material para o Concello que distribuímos entre traballadores e outros servizos. Por parte da Diputación non tuvemos absolutamente nada, e fai referencia a Paco Vilariño na moción as mascarillas que se estiveron dando por parte da subdelegación do Goberno, foi as que se repartiron nos polígonos, foi algo que se fixo dando a subdelegación, non solamente lle botamos unha man co persoal municipal. E simplemente para que vexades que nin para un lado nin para outro, a maiores, como aquí non temos tanto transporte público, pois tamén é certo que nos facilitaron algún lote máis dos que se entregaron e que se está utilizando. Vale, Eva. E simplemente dicirvos que obviamente estamos totalmente de acordo, que dentro do Concello facemos o que está na nosa man e probablemente máis, e que estamos a favor. Paco Cerra, por favor. Estou emocionado con que me voten a favor a moción, xa non digo máis. Ben, vamos a votar votos en contra, non hai abstencións, non hai a favor por unanimidade. Ben, fora do orden do día, temos o tema, eu pediríalles que fora do orden do día podemos adialo, o dos rogos e preguntas que llos fixeran chegar ao secretario por escrito, metémolos igual dentro do día para non ter que expoñelos aquí. Hai que sacar do microcréditos, porque o microcréditos, inda que as bases, como lles explicou onte Paz, inda que as bases, vamos a ter unha reunión para darlle o visto bueno ás bases, e se aproba a Xunta de Goberno, ao ser un gasto plurianual de 5 anos, necesita autorización do Pleno. Entón é unha cousa moi breve, porque despois as bases vámolas ter para estudiar na semana que ven e podermos cambiálas aí, que obviamente o que queremos é facelas de mutuo acordo como falamos, non? Entón, se vos parece, con respecto a esta moción dos microcréditos, sacámola para diante, porque senón o seguinte pleno ordinario é no mes a finales do mes de xuño, non? Entón viría moi tarde, para non ter que convocar un pleno por este tumbo. Entón, simplemente que o pleno autorice a que este gasto sería plurianual de 5 anos, nada máis. Entón, se vos parece, damoslle unha pincelada a esa autorización, e se estamos todos de acordo, como vamos a debatilo, eso vamos a ter a reunión de portavoces que vamos ter na semana, vamos falar desto todo, simplemente que autorice en vez de 4 anos a 5, porque 4 anos é a competencia de Xunta de Goberno, 5 anos é a competencia de Pleno, ou seu que dixo o interventor. Como isto sería en 5 anos, sería a competencia de Pleno. Autorizalo e logo as bases xa as discutimos, son as que tedes vos o borrador, parecevos? Entón, se vos parece, votamos xa directamente. Vamos a votar a urxencia. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Por unanimidade. E agora votamos o fondo da cuestión. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Eu pediríalles, se vos parece, porque eu tiña que falar con vostedes de un tema que teño que falar hoxe, que é o das probas do COVID-19 para o persoal do Concello, e máis para a corporación, porque o secretario defende que ten que ser para a corporación tamén, porque eles traballan connosco e queren que os da corporación estemos saneados, entre comillas, non como as vacas, pero sí que quere que estemos saneados, e, por tanto, el defende que ten que ser os funcionarios e a corporación, defende o el. Outro día falamos do tema que comentou Rafa, de a posibilidade de non facelo ao mesmo precio e tal. Os funcionarios van a facer o luns, entón tiñamos que falar se metemos a corporación ou non. Logo, quero explicarvos o proceso do cambio de intervención tamén, que vos lo digo así, deixo tamén xa po luns,
para a reunión que teñamos, vamos, para o interventor, que o interventor pasa para a depositaría e abre un proceso de intervención e mandei onte unha carta á Xunta de Galicia pedindo un interventor para aquí e para dicirvos como é o proceso e dicirvos tamén, e logo unha cousa que quería falar, que é o tema do... Non, son eu así, Paco. Sería eu desde que tuve o COVID. Mira, e logo unha última cousa que vos quería falar é das eleccións. Os centros sociales non teñen problema. Eu creo que cambiar de pabellón tamén sería complicado, poñelo en varios daría lugar a equívocos, por problema lo feito ali votan 6.000 e pico persoas. Entón, o que vos quería propoñer era abrir quitar o panel do medio, abrir os dous pabellóns, o vello e o de cemento e malo outro, abrir os dous e meter todo arredor os que collan e unha fila no medio en sí. Collerían máis ou menos a uns 15 metros entre mesa e mesa, creo que podía ser razonable, e quería volo falar. E como non nos dá tempo, pois despois falámoslo na reunión de portavoces da semana que ven, e eu pediría yo a de Belutinas que queda diada e non vos conta. A ver, cada grupo ten direito, temos pactado 2 mocións. Bueno, por no próximo pleno, vos unha máis que a nós todos. E debatimos esta das Belutinas. Xa está. É que eu non a vin. Iso é para votar a favor, Abelino. Non podemos. En todo caso, a ver, vamos a intentar rematar no debatir. Hai un primeiro punto, Abelino, é que a campaña de Belutina, de trampeo da Belutina, sabes que nun meses moi específicos, e vos empezástela hai unha semana ou hai 15 días. Por lo tanto, o que se vos di é que non discuto que forades ben e que tiñades moi boas intencións para facelo e que veu non sei o que pasou. Pero igual que se separaron outros proxectos que ademais estaban incluídos dentro do plan Concello da Diputación, ese tiña que haber separado por falta de tempo, xa estaba. Ahora, facer un trampeo ahora nestes momentos, de aquí para diante, eso sabes que é un atentado contra todo. Entón, que paredes eso, porque xa non ten sentido. Que paredes eso, e do demais xa falaremos. Pero, por lo menos, que quede constancia de que vos pedimos aquí formalmente que paredes esa campaña, porque non ten sentido ahora. Vale, simplemente como Cristóbal, na próxima pleno metémola a maiores para discutilo, porque aí eu creo que vos equivocades, porque... Pero que poñedes vos nos trípticos? Cando é o trampeo da Belutina? Claro. De febreiro a maio, Bueno, eu prefiero debatilo. Cristóbal, eso dá para un debate, metémolo na próxima, no próximo pleno o voso vai a maiores. Podedes a ver, no próximo pleno, a ver, no próximo pleno vai a maiores. Que vos iba a decir? No próximo pleno vai a maiores. As preguntas podedes mandar ao secretario? Mandanches os 3 grupos ao secretario. Entón, no, la Belutina le pido que ven ao próximo pleno, retírana e ven ao próximo pleno e debatímola. Un segundo, que o secretario, levantamos a sesión, o secretario pode irse, só unha cousa. A ver, o tema da